Tardes. Agora sí. Moi boas tardes e moitas grazas pola súa presenza nesta xornada dedicada á memoria e á lingua galega. Teño a honra de compartir mesa e de presentarles ao profesor Francisco Fernández Rey. Do seu extenso currículo, que poden repasar no dossier, a miña memoria selectiva quere salientar tres tempos. Primeiro tempo. Dende hai moitos anos, poñamos o curso 1992-93 e xa van 20, Francisco Fernández Rey empurraba a moitos estudantes de filo filoloxía a iniciarse na dietroloxía da lingua galega, mediante grabacións dialectais e que hoxe enchen o arquivo do galego oral depositado no Instituto da Lingua Galega. El xa camiñara dende o Courela Compostela por terras case liberadas, recollendo a nosa fala ata cartografala en varios volumes do atlas lingüístico galego e analizala nos bloques dialectais da lingua galega. Foi grazas a Francisco Fernández Rey como moitos daqueles estudantes nos interesamos pola vida e pola morte das palabras, por deixar constancia de que a extinción de determinadas formas de vida leva a desaparición do léxico e con ela tamén a desaparición da literatura popular que as acompañaba. Quén sabe hoxe que é a empilladeira, O ni queña que feito? O que significa topar un rei nunha esfollada? A fala vai se perdendo e agora son os dicionarios os lugares nos que debemos estudar o vocabulario non transmitido e perdido. Xa non facemos andar as palabras, non cantamos, non xogamos e as palabras morren. Traducindo a Bernardo Achaga, morren como folerpas de neve que caen o chan, As novas pola contra están feitas de materiais vulgares, de plástico, de poliuretano, de caucho sintético. Debemos ao profesor Francisco Fernández Rey a recuperación e estudo do léxico mariñeiro da cultura do mar, pero tamén a nosa escora cara a recolla da literatura popular de tradición oral, pois esta é unha das fontes privilexiadas para coñecer o vocabulario propio. Segundo tempo o profesor Francisco Fernández Rey non só iniciou a moitos dos seus discípulos na investigación dialectal, senón tamén na sociolingüística, concretamente na situación das linguas minorizadas neste mundo como supermercado en palabras de Michel Houellebecq. Naqueles anos nos que comezaba a súa andai na revista de pensamento crítico a trave d'ouro, o profesor Fernández Rey atativo a temeridade de animar a un estudante de cuarto de filoloxía para que redactase un artiguiño sobre a situación da lingua aragonesa que tanto entusiasmaba. Porque Fernández Rey ven exercendo un labor titánico en varias publicacións periódicas, sobre todo a citada a trave d'ouro. Aquela estudante que andaba na Inopia non se atrevería a publicar para o vendo profesor Francisco Fernández Rey da revista ata varias décadas despois. Terceiro e último tempo. Nel encontramos a Francisco Fernández Rey en distintos espazos, máis ou menos académicos, que certifican a súa solidariedade e o seu compromiso. Seixa como solícito encargado dos cursos de lingua e literatura galega para estranxeiros na USC. Seixa como membro de plataformas sociais, prolingua, redes escarlata, Por iso, non é raro encontrarmos o seu nome asinando distintas propostas en espazos alternativos onde se manifestan as artes de resistencia dos dominados, como dicía James Scott. Rematamos estes tres tempos que a nosa memoria insumisa seleccionou do currículo do conferenciante, e rematamos cunha palabra, esperanza. Tres tempos e a esperanza, como título da novela autobiográfica da María Victoria Villaverde Esperanza, ainda que cada día haxa máis razóns para o pesimismo, porque, como recordaba, doéndolle, Herminio Barreiro, debemos actuar e decidir como se todo pudese ainda ser salvado. Neste povo memoricida, compre a recuperación da memoria, pois ela permite que nos decatemos do noso propio saber e dignidade e de que non estamos sós ainda que nin siquiera poidamos contar con institucións que velen polo noso patrimonio máis básico que é o idioma. Sobre todo isto te moito máis e moito mellor vai nos ilustrar Francisco Fernández Rey, a quen lle agradecemos a súa generosa disponibilidade para facer andar as palabras. Moitas grazas e benvido. Gracias. boas tardes. Antes de nada, a miña... A miña agradecimento a Ana Acuña por estas cariñosas palabras. E teño que agradecer a organización desta Semana de Filosofía que me invitasen porque para min é unha grandísima honra estar aquí. Xa o fixeron no ano 96, nun dos momentos en que había o gran debate sobre a norma lingüística, eu non pude vir, non porque non quixera vir de bater, falar da norma lingüística, senón porque daquela eu tiña que ir á Universidade de California que estaba invitado nese trimestre. Ben, Ana díxome que tiña hora e media para falar. A mí realmente parecíame un mundo. Eu non sei exactamente canto vos falarei. Procurarei que sexa sobre hora e cuarto, máis ou menos. Porque o primeiro pensei que sexa tres cuartos de hora eu fixen o que ela me dixo procurarei non aburrirvos na medida do posible eh, en esta miña exposición que se titula así, sem máis, Memoria e Lingua Galega os que so desde a miña idade ou un poquinho máis vellos ou máis novos, pois seguramente non vos diga moitas cousas sobre todo cando explique que é o que pasou neses anos 60 e 70 que pasaron tantísimas cousas para danificar o novo idioma e despois noutros aspectos pois eh, eu procurarei falar de cousas de tipo xeral, con cousas incluso persoais da miña propia visión do idioma, porque creo que é isto que humaniza un pouco a, a conferencia. Son experiencias miñas ou de amigos, pero que creo que moitos de vos podedes ter unhas semellantes, porque a lingua non é simplemente o, o que está aí fora, sino que é sobre todo a vida que hai nela. Hum, tradicionalmente, houve tres fortes agentes desgalegizadores a escola, os medios de comunicación e a igrexa. Pero, sen dúbida, o principal axente desgalizador do que se valeu o Estado foi a escola. E, neste caso, porque o uso exclusivo do castelán é eh, de sempre, ata comenzos do, da década de 1980, en que é a autonomía, pois ese uso exclusivo do castelán fixo que, que os milleiros e milleiros de nenos que éramos galegofalantes de algún xeito nos foran inoculando xa desde pequeninho unha certa inferioridade. Ben, antes de entrar no, no caso noso, non? se quero falarvos sobre todo o actual, do 60 a hoxe, pero creo que convén ter en conta eh, algúns datos. En 1857 promulgase en España a primeira lei de educación, que se coñece como lei moyano, que establece o ensino primario obrigatorio para todos os españóis e a obrigatoriedade do ensino da gramática castelá así se decía no artigo 88. La gramática e ortografía de la Academia Española serán texto obligatorio e único para estas materias en enseñanza pública. Isto o sea, é a mediados do século XIX, cando unha grandísima maioría da poación galega era analfabeta. A principios do século XX, en 1902, hai un real decreto do rei Afonso XIII polo que se obriga a usar o castelán no ensino da religión en as demais materias. Decía o artigo 2. Los maestros y maestras de instrucción primaria que enseñasen a sus discípulos la doctrina cristiana u otra cualquiera materia en un idioma o dialecto que no sea la lengua castellana serán castigados por primera vez con amonestación por parte del inspector provincial de primera enseñanza, quien dará cuenta del hecho al ministerio del ramo. Y si reincidiesen, después de haber sufrido una amonestación, serán separados del magisterio oficial, perdiendo cuantos derechos les reconoce la ley. Este é así. E, no caso noso, a distancia lingüística que existe entre o galego e o castelán non é moi grande. Non é o caso do vasco e o castelán, onde se un rapaz é vasco parlante e un mestre lle fala en español ou en castelán, non vai entender nada. O non é o que pase en Italia, en Sardeña, co, co sarde, co italiano. E o que no caso nosa, a distancia lingüística non é moi grande. Polo tanto, ainda que moitos galego falantes milleiros e milleiros entrásemos na escola, mellor ou peor poderías entender o profesor ou profesora. Pero o que importa aquí xa non é tanto se entendías mellor ou peor, sino que a ausencia total do noso idioma na escola, desde pequenos, é o que creou ese sentimento de inferioridade que, que moitos vivimos, pudo trauma, traumatizarnos ou non, pero que, que explicou moi ben o sea, ese sentimento eh, Ramón Piñeiro nas súas memorias. O sea, el fala no ano 91 de, de neno galego falante con al anos anos 20 na zona de Lanca, onde ele era. E di Piñeiro sobre este aspecto. Di, o cumprir os seus anos, os seis, os seis anos, meu pai levou má escola. Dei que entón, dei que os seis anos, a miña lingua única foro galego. Así que o choque máis importante que me produciu a escola foi o cambio de lingua. O escolante que era de Lugo falaba en castelán dentro e fora da escola e falaba con todo o mundo, mesmo que fosen nenos ou vellos, homes ou mulleres, labregos ou gregos. Non facía a menor concesión. Falaba en castelán coa intransigente firmeza de que encumpre un alto e sagrado deber. Como a miña expresión espontánea e habitual manifestaba en galego, o galego era o meu idioma, o súpeto e ríxido cambio de lingua producían en min un sentimento de distancia psicolóxica. Engade Piñeiro. Ademais da autoridade da súa edade, do seu saber e do seu poder, o escolante tiña outra extraña autoridade, a da lingua. A edade, o saber e as facultades propias da súa función daban yo escolante unha superioridade natural dentro do noso mundo infantil. Pero a utilización rígida dunha lingua distinta da nosa, dunha lingua que excluía a nosa, daba unha autoridade extraña, unha autoridade que non era natural, unha autoridade que tiña un significado negativo, xa que, en lugar de establecer a superioridade personal do mestre, trataba de establecer a nosa inferioridade colectiva. E non só a nosa inferioridade en canto escolares, senón a inferioridade nosa en canto galego falantes. Mas esa inferioridade englobaba tamén os nosos pais, os nosos irmáns e familiares, os nosos veciños e a todo o que era o noso mundo propio. Estas eran as palabras de Piñeiro cando, o que lembraba cando tiña seis anos. Em... en contraste con isto, vou vos contar eh, moi brevemente a miña experiencia tamén como galego falante. En este caso, non no Val de Láncara, como era de Piñeiro, sino neste caso nunha vila, nun barrio mariñeiro dunha vila como é a de Cambados, no barrio de Fiñanza, o sea, non é no rural. Digo, que conta Piñeiro dos anos 20, o que eu podo así moi brevemente contar aquí é de mediados dos 50, mediados e finais dos 50, é, todo máis comenzo dos 60. E, na miña familia absolutamente todo o mundo falaba galego, na rúa, no barrio en que eu vivía, absolutamente todo mundo falaba galego, o que pasa que nese barrio no que eu me creio, de Fefiñans, podías andar uns pasos, andar unha rúa, e sí que había xente que falaba castelán, porque ali vivía a curia xudicial e a curia eh, religiosa. Eses non falaban con Manós Eh, o que pasa que no barrio, na zona na que eu vivía, toda a xente que vivía do mar, homens ou mulleres, socialmente non se lle consentía que lle falasen castelán aos seus fillos como non se lle consentía a xente tamén veciña que traballase a terra. Outra cousa é a xente que traballaba en terra. A ese sí que podían eles falar galego, e os seus fillos, que algun deles eran convenios meus de clase, falaban en castelán. A cousa era así. Eu miro para atrás, xa pasaron, teño 60 anos, eu lembro cando estaba con 3, 4 ou 5 anos en párvulos, supoño que me ainda hai viva a persoa que o profesor que me aprendeu a ler en, a ler e a escribir, é galego falante, supoño que me aprendería a ler e a escribir eh, en castelán. Eu pouco máis lembro daquela etapa que o uso da pizarra famosa do pizarrillo é pouco máis. Non lembro así ningún trauma polo uso de idioma, pois posiblemente porque a maioría dos rapades éramos todos galego falantes, eso conta. O que sí teño unha boa lembranza é cando pasei a outra escola tamén no meu barrio, un barrio, unha escola privada, con seis, sete anos, que era para preparar o ingreso, aquel famoso ingreso no bacharelato, que, que teníamos que vir facer aquí a Pontevedra, eu fixino con oito anos. De, de esa etapa sí si que teño conciencia clara, non? e a conciencia que, teña, que teño é de que casi todos éramos galego falantes, e teníamos unha eh, éramos conscientes de que falábamos un mal castelán. A profesora era, ainda que era moi exixente, era relativamente tolerante, eh, había que falarlles en castelán cando nos tomaba lección, Eu creo que ás veces nos vía falar en galego e non nos decía nada, pero realmente para nós o castelán fora da escola non pintaba nada. O sea, estaba na radio, na miña casa puñese constantemente Radio Vigo, ou os partes, estaba na, na, na igrexa, tiñamos que ir á forza o, o catecismo e ás misas, estaba no faro de Vigo, que era o que había daquela, por si non se falando o faro, é un pouco máis, porque despois vivíamos totalmente en galego. O sea, é máis, cando un vive nun barrio mariñeiro, as casas son tan pequeniñas que se fai bo tempo estás todo o día na ribeira ou na rúa. O sea, que non... Para mí, xa digo, o feito de que nos obrigaran a falar galego non me supuxo gran trauma, eu creo que nin a mí nin aos compañeiros, porque viámoslo como algo tan natural como ir ao cinema o domingo ás 5 da tarde ou outras cousas. O sea, é así. O mellor polo tipo de profesora que eu tiña, non? porque ali non se cerraba, non se rezaba naquela escola e as cousas así de religión eran cousas moi ben privadas. Eso é así o que eu lembro desta miña desta miña bueno, desta miña época. Eu non sei se si hai artigos, non coñezo artigos ou traballos sobre a represión e os castigos a escolares por usar un galego na escola. Si non nos hai, si que hai moita xente que si pode E falar deso, porque a represión houve é forte. Aquí, entre o público está a miña irmá, eu que lembro de cando ela era, tiña seis, oito, dez anos, que na escola na que ela estaba, era un mundo de nenas, era unha escola pública, eu creo que ela, pois, ás veces, por falar en galego, tiñen que, pa... que pagar unha multa, unha multa creo que era unha peseta, que eran moitísimos cartos para unha nena, para unha rapaciña, a primeiros dos 60. O sea, pode... É así pero quería poñervos algún testemunho desta represión clara. O sea, un, un amigo meu, hai uns días, eh, que me puxera por escrito algo do que me tiña falado. Pois el, como, se, como seminarista, en Lugo, escribíame isto, dime, o asunto do da represión foi no seminario de Lugo no curso 56-57. Existía un anel, dicíase que era de chumbo, pero iso non o lembro, pero podía ser porque lembro ter lido por algures que no tocante os anéis e outros adornos tiñes o chumbo por metal indigno. O sea, tiñes un anel que lle pasabas a aquel a quen cazabas falando galego, no seminario, que pasaba a ser cazador. Pringaba o que tiña o anel pola noite. O castigo era un peso de multa, un peso do ano 56. E a min, que me colleron só unha vez, ademais puxeronme de xón na escaleira, por onde subíamos os dormitorios para o aprobio público. Eu non, non sei que aquí en Galicia nas escolas houbese algo que en Francia se chamaba o signum, o señal, que era realmente unha especie de pau que lle daban eh, a un rapaz que viran falando bertón, falando catalán, falando citano. Era unha maneira tristísima, pero é que pensade que aquí a escola empezou realmente a funcionar a la parte dos anos 60. O sea, sobre, aí empezou a funcionar e moi ben, pero que en Francia a escola pública empezou a funcionar a finales do 19. E sobre todo a política de monolingüismo que se intentou en Francia ben xa despois da Revolución Francesa, xa despois. Vou vos poñer un par de citas sobre, porque quero que vexades un pouco a parte do caso noso, quero facervos un par de referencia a Francia e un par de referencias a Sardeña, para que vexades o que é o a represión e da peor que aquí. Digo, no caso de, de Francia, eh, cando se fixa a revolución, o que se vía é que había millóns de persoas que non falaban francés. Millóns. Uns porque falaban o citano, outros falaban catalán, outros falaban a variedade de alemán, o bretón, etc. etc. E o que se fixo foi inventar un, o termo patuá, que era para designar pejorativamente todo eso. E o francés era a lingua que se asociaba coa libe, co co progreso, co liberdade, co igualdade e co fraternidade, e o outro era todo o contrario, co atraso. Ben, vou vos poñer aquí un par de citas dun traballo meu, está en castelán porque é un traballo publicado en Barcelona. O termo patuá, que no século XVIII a enciclopedí consagrou como designante discriminatorio para as linguas e dialectos de Francia diferentes do francés, usarase para estimatizar todos os idiomas de Francia, agás o idioma considerado nacional, o francés. A fines do século XIX, ao instaurarse unha escola gratuita, obrigatoria e laica, en Francia poderás aplicar a política lingüística soñada polos revolucionarios e intentarás realizar a empresa da unificación lingüística. A sustitución lingüística xeneralizada sobre o territorio sobre o territorio francés. O texto ministerial de 7 de xuño de 1880, que fixaba o regulamento modelo das escolas primarias, estipulaba o francés será a única lingua usada na escola respecto deste, deste signo, deste sinal, eh, vai este texto. Bien. A adquisición do francés era condición necesaria para a promoción social, especialmente na administración e na escola, o uso do signo, un oxeto que se entregaba a quem falase unha lingua ou dialecto regional, contribuiu á alienación lingüística, que continuou co desplazamento das poboacións ás afrancesadas cidades e coas dúas guerras mundiais onde o francés foi lingua constante de comunicación no exército. Mesmo en rexións como Córsega, onde a resistencia cultural parece máis forte, a transmisión do corso como lingua primeira ou materna é cada vez máis rara, polo que se reivindica que na escola supla esta transmisión familiar. En diversos graus, este é válido para sete linguas rexionais e ainda para os sistemas próximos ao francés, o franco e os dialetos oilitanos. ilitanos. Polo que respeta a Sardeña, a illa de Sardeña, quería poñervos dúas unhas citas moi significativas. Unha son do gran político e filósofo Antoni Gramsci, cando estaba na cadea, o sea, un dos fundadores do Partido Comunista Italiano, que viviu todas as cárceles do, do, do musuliniano por, non, por ser coerente coas súas ideas. E eh, el fala en varias cartas do sistema escolar. El tiña a sorte de que el sabía italiano, era de, era de familia pequeno puguesa falaba italiano, pero el, o ambiente no que se movía, sobre todo na escola, era entre rapaces sardófonos. Eh, este é unha carta a un irmán, pero antes tiña unha que non vos puxen aquí, eh, no ano 36 escribelle a un seu fillo, que non chegou a coñecer porque naceu despois de estar na cadea, dicielle, pero o sistema de escola que eu seguín era moi atrasado. Ademais, a case totalidade dos meus compañeros non sabía falar italiano, máis que moi mal, e eh, eso poñía, poñíanos en condicións de superioridade, porque o, maestro, o mestre debía ter conta da media dos, do alumnado e saber falar correctamente o italiano era xa unha circunstancia que facilitaba moitas cousas. A escola nun, nun lugar rural e, a escola era nun, nun lugar rural e a gran maioría dos, dos, do alumnado era de orixe labrega. Esta cita que tendes aquí, bueno, realmente a seguinte é dunha carta do propio Granxe a un irmán del, un irmán que se chamaba Carlo no ano 27, onde fala tamén destas cousas, o sea, dicíalle de, el. Nas escolas sardas do campo eh, ocorre que unha, unha mociña ou un mociño, bueno, unha raparigo, un raparigo, que na casa está feito a falar italiano, ainda que sexa pouco e mal, por este feito eh, encontrase, eh, creces, eh pasa a ser superior aos seus compañeros, que coñecen únicamente o sardo, é que se cadra aprenden a ler e a escribir, a falar e a compoñer nunha lingua completamente nova. Os primeiros, eh, os, que falan, os que falan italiano, inda que se xa moi mal, parece que son máis inteligentes e eh, avispados, alentos, como se din galego popular, mentres que algunha vez non o é, porque na familia e na escola eh, esquécese a facelos ao traballo metódico e disciplinado pensando que con inteligencia superarán todas as dificultades. A cita anterior é dunha carta a unha, irmán, a unha irmán del que se chama Teresina na que Granxi facía unha especie de unha carta moi interesante sobre todo para os defensores do sardo porque Granxi que non escribiu nada en sardo pero si fai unha autocrítica na que lle na que lamenta que é unha das das súas irmás, da, unha das fillas deste, desta súa irmá, Edmea, eh, non a deixase falar en sardo, entón, como acaba de nacer un, un novo sobrinho chamado Franco, é que lle, o que lle pide isto. Di, eh, de todo o corazón que non cometas tal error. O seu error é non deixar que fale en sardo. Ou falar que en italiano na casa e deixar que os teus fillos zuguen todo o sardismo que queiran e que se desenvolvan espontaneamente no ambiente natural no que naceron. Iso non será un impedimento para o seu futuro, sino en todo o contrário. Eh, o, que, o que aparece agora é unha cita dun escritor sardófono chamado Francisco Masala que morreu aí pouco puñevola aquí porque o este a finais dos 90 eu acudir a Callari a un acto, bueno, un simpósio para falar da situación do galego e así eh, coñecín nunha, a intervención dun vello, un home que devía ter oitenta e tantos anos pero era a típica persoa cunha, un sardista cunha paixón inmensa eu gravei a conferencia del e logo resulta que mirando buscando obra del o sea, topei un, un poemario del bilingüe en sardo e italiano no comezo, as, nunha especie eh, ten unha especie de notas autobiográficas, eu aí, máis ou menos, vin eh, o, que, o que antes eu ia ler con unha paixón tremenda, non? pero que é un documento excelente. E tamén fala como escolar na etapa na, na escola musoliniana en Sardeña nos anos 20, máis ou menos, ou 20 e tantos. Eh, decía Francisco Masala nesa autobiografía nacín nunha, nunha vila ou nunha aldea de campesiños e de pastores entre Gochano e Logudoro, na Sardeña Setentrional, e durante a miña infancia o infalar e falei únicamente en lingua sarda. primeiro, na, no que é o grau elemental, o mestre, un home severo sempre vestido de negro, era época do fascismo, proibiu a min e os meus compañeiros falarmos na única lingua que coñecíamos e obrigou-nos a falar en lingua italiana, a lingua da patria, díxonos. E, e, foi así que de vivos, de aleutos e inteligentes que erabamos, e convertémonos todos en nenos tontos e tristes. E logo, eh, en Gade Masala. En, re, e todo o que vi aquí podes aplicar o galego. Onde pon sardo podes poñer galego e cousas polo estilo. En realidade, a lingua sarda é a lingua do trigo, del grano, do trigo, da herba e da ovella, pero é tamén a lingua dos vencidos. Nas escolas, de vez, ben imposta a lingua dos vencedores, chamámola, eh, con todo, a lingua do petróleo e do alcatrán. Ling... Isto é, a lingua da burguesía italiana do norte, que, que concluí o resorgimento resurg... colonizando industrialmente o sur, pero convencéndonos de que unificara a patria. É realmente certo que en Sardeña os únicos italianos, entre aspas, son os intelectuais, entre aspas, que falan en italiano, entre aspas, pero comen en sardo. Agora queria, fora así si destes aspectos máis xerais, quería darvos unhas pinceladas sobre o que é a pegada ás veces profunda da lingua dos vencedores. O sea, digo, por, por tomar a expresión de, de, de Masal, evidentemente, no caso noso, do castelán, que é do que vou falar. Non? Eh, moitos galegófonos escolarizados en castelán pudemos tomar conciencia da situación de minorización do galego e traballarmos para cambiar a situación. Eu non sei se quedamos marcados moito ou pouco, pero seguramente marcados sí. A situación que eu viví na infancia e adolescencia, da que antes vos dixen, o sea, creo que non, me, que non me traumatizou, pero se eu si tiña clara, non sei a que anos, de que eu non falaba a lingua dos señoritos. E digo a palabra señoritos sin, sin connotacións pechorativas ninguna. Digo, os señoritos da vila. Cando a finais dos 50 ou comenzos dos 60 eu vía por ali, polo, polo noso propio barrio que chegaban ciganos e máis ciganos porque eran, eran xitanos de Hungría o sea, viñan de cando en cando uns ciganos cun carromato e puñían precisamente na praza na praza onde está a nosa casa puñían un cinema ao aire libre facían incluso eh, números circenses eu como neno, xa digo, de sete, oito, nove anos, eu non entendía como é que a xente que me parecía tan pobre, porque dormían nun carro mato, como falaban castelán. E, sobre todo, o que máis me chocaba era a nai deles, que era unha vellinha toda de loito, eh, que falase castelán, porque para min todas as bellas, todas as mulleres maiores que coñecía, todas de negro, todas falaban castelán. O sea, isto pode vos parecer unha tontería, pero teño falado con moitos outros compañeros que teñen <laughs> reflexionado sobre o mesmo, non? O sea que, de algún xeito, esa, eso do que falaba Piñeiro, non? Dignos, eh, facéndonos, interiorizando a esa inferioridade por ser galego falante, foi entrando poquinho a pouco. Pero máis que falarvos de min, porque xa vos falei antes, o que vos quero é dar, poñer unhas pequenas testemunhas. Isto é moi parecido ao que vos acabo de dicir. Isto contáromo hai uns días na, nuna, na parroquia de, do Concello de Teo, Decíome que isto pasaba hai anos, pero bueno, que unha semana antes da feira do San Martiño, o, 8, o día 11 de, de novembro e a gran feira cabalar, a máis grande de Galicia, que é a de Francos, no Concello de Teo, digo que unha semana antes da feira do San Martiño chegaban os xitanos a Calo. O fillo dun señorito, o sea, non me souberon precisar se si era o señorito era médico ou tendeiro, é igual, a nivel rural, o sea, ou non ser labrador, pois era un señorito, Cando escoitou os xitanos falar, preguntou o pai, papá, e eses hombres, por que hablan como nosotros? Isto é a anécdota dun rapaz. Pero agora, eh, o que si vos quere é poñer mostras de xente maior, sobre todo para mostrarvos como eh, os nosos pais e os pais dos nosos pais e os que viñeron antes, o sea, esa a través da escola, sobre todo, esa excelencia do castelán que doulles tan marcada no fondo da alma, o sea, que, que, que é difícil realmente que eso, que é difícil borrarlo. Non? Aquí tendes dúas mostras. Isto é un amigo meu que, que poeta, que natural do Ortegal, ten 47 anos, o sea, contou máis uns días, non? eh, como lle falaba de que eu iba a eh, tratar aquí o tema da memoria, da lingua, estas cousas, pois el ele comentou mesto -me que, que vos puño que é moi significativo, porque lle pasou a ele. O que che vou puñer ten gracia, aínda que o conto sexa triste. Son dúas anédotas sociolingüísticas. Na primeira, miña aboa, pai de meu pai, bueno, perdón, nai de miña nai, nai de meu pai, Deu mo curso máis terrible de sociolingüística da adolescencia cando no leito de morte morreu aquela mesma noite a vin facendo algo que nunca fixera nese estado no que os ancians teñen algo limitadas as facultades mentais. Na conversa de despedida coa súa nora, a súa nai, moi emotiva, preguntoulle que tal estaba, se si ia todo ben, se si os fillos acaban boas notas, e fixo por primeira vez na vida falando con ela en castelán como se a conversa lle parecese tan solemne que non debía usar o galego nese momento. A segunda anédota, algo máis que unha anédota que, que conto sempre, é moi real e fácil de contrastar. Unha neita ten dúas fillas, unha guapa e outra fea. A fea pasa a ser a cincenta da casa, na casa. Frega e fai a comida e limpa. A segunda merca lle vestidos, deixe lle sair ás festas para que mocee. A fea fala lle en galego, a guapa en castelán. Magua que non estea xa a miña nai para evocalo, contavo con moito xeito, burlona de natural como é a xente do porto. E o que vos vou puñer agora é unha anedota miña con miña nai, que algúns compañeros eh, teño comentado en privado, é que é un pouco na liña do que dixen antes. Eh, miña nai sempre falou en galego, comigo e miña irmán que está aquí, e ela que nunca foi alfabetizado no seu idioma, nada leu que non fose en castelán, só unha poesía que ela pensaba que era de cabanillas, que non o era, que falaba das regateiras, das peixes dali de Campados, creo que debe ser o único que leu. Candei 40 e pico anos, eu comecei a lle escribir cartas e notas a ela só en galego, ela empezou a me escribir tamén en galego, cunha escrita fonolóxica, porque ela non usaba uves, nin haches, usábase se geada e, por suposto, todo tipo de dialectalismos e castelanismos. Hai un ano pico, o se atendo 86 anos, con demencia senil e con Alzheimer moderado, pero daquela con momentos de bastante lucidez, un día sorprendeu-me cando paseando pola ribeira de Refiñanes, eu parei a falar cunha amiga miña, falamos en galegos dous, como falábamos sempre, pero miña nai faloulle a miña amiga só en castelán, porque tiña diante unha persoa que non coñecía, vestida elegantemente un día de diario, outra cousa se fose un domingo, e con gafas de sol como se fose unha vereneante. Eu quedei abrallado, calei e nada dixen. Pero isto é moito máis significativo. Semanas máis tarde, un domingo fomos pasear os dous pola tarde, como facíamos normalmente. Eu ese día, levaba unha chaqueta de domingo, por decirlo de maneira, cando eu nunca paseaba traxeado. Tan pronto pisamos la rúa, va a falar só en castelán. A mí, na vida o fixera. Eu quedei abrallado porque era a primeira vez na vida que facía tal cousa. E preguntei así, home, non digo cabreado, pero si sí, pero por que, me falan, por que me falan castellana non en jallejo? A resposta en galego foi, ah, é que usted é un señor seguramente, cousas destas dos presentes podedes eh, achegar eh, anédotas cunha gran importancia sociolingüística. Paso agora a dar así unha panorámica do que é a reivindicación do galego nesas décadas importantísimas dos anos 60 e 70. No, antes da década dos 60 no plano sociocultural ten un especial simbolismo o 25 de xullo de 1950, porque foi o día en que uns intelectuais galeguistas, que procedían moitos do Partido Galeguista, fundaron a editorial Galaxia para facer política, política cultural, co fin de entroncar en a tra coa tradición literaria e intelectual anterior ao 36. E tamén é simbólico o 17 de maio do 63, porque a data na que a Academia institucionalizou o Día das Letras Galegas que naqueles anos 60 permitía unha mínima visibilización do galego, e, e últimamente, a pesar das críticas que se ten feito o Día das Letras Galegas, pois está se convertindo nun auténtico, nun auténtico Día Nacional de Galicia, por decirlo así. Porque temos un Día da Patria Galega que ten unhas connotacións políticas e religiosas, pero o Día das Letras Galegas, por sorte, nos últimos anos, toda Galicia a celebra. O sea, ben, ese ano, 1963 é realmente unha especie de anus mirábiles, porque non só se crea o Día das Letras Galegas, é que aparecen hai que, cousas tan importantes como a Fundación da a, da, a Fundación e Biblioteca Penzol publicase un número un da segunda andaina da revista Grial crease edicións de, do Castro na Coruña créase... A asociación o facho, que non é a primeira, a primeira fora o gala no ano 61 de Santiago, pero posiblemente a asociación cultural máis activa, porque desde os 63 ata hoxe siguen ativo, crease ese ano, en Lugo faise a exposición 100 anos de literatura galega, edítase ese libro monumental que é a historia da literatura galega de Carballo Calero, créanse os xogos florais Minerva, fundase o primeiro partido nacionalista galego, que o PSG, un ano despois, fundería esa Unión do Pobo Galego. Por lo que respecta o que é a reivindicación do galego, que era, no fondo era reivindicarlo, era visibilizarlo, era dignificarlo, era sacarlo do gueto, eh, foi importantísimo o movimento asociativo eh, cultural, o movimento asociativo. Na década de 1960, o nacionalismo, o sea, fundamentalmente o nacionalismo, pero non son, tamén o Partido Comunista. Pero o nacionalismo fixo visible tratou de dignificar o galego por medio dunha fronte político-cultural pluralista formada por asociacións culturais que, co, que como cogumelos no outono, ian aparecendo por todo o territorio galego. O sea, primeiro foi no, no 61 o Galo en Santiago, no 63 o Facho, despós veu a de Vigo no 64, e a Amigos da Cultura aquí en Pontevedra, a Uriense en Ourense, a Brente en en Rivadavia, coa súas mostras de teatro, eso todo foi nos anos, nos anos 60. Para Xosé Manuel Beiras, estas asociacións tiñan unha dobre valencia, unha a dunha frente cultural inserida no tecido social e coa máxima difusión posible nas camadas populares. E, segunda valencia, utilizar esas asociacións culturais como tapadeiras ou coberturas dunha acción clandestina máis ou menos organizada. Carlos García Martínez, que é o actual director do Museo do Povo Galego, é un dos cofundadores do museo, é Salvador García Bodaño, cofundador do Galo. A finais dos anos 70, xa cando as asociacións culturais xa non tiñan tanto papel, porque a política xa se podía facer con partidos e sindicatos, les decían que nacenan nunhas condicións nunhas condicións ben diferentes estaban nunha situación aparentemente crítica, xa que moitas delas foron dinamizadas e utilizadas como lógica canle de expresión política por diversos partidos. As principais líneas da actividade do aso asociacionismo cultural da posguerra podrían sintetizarse, segundo eles, deste xeito. Contribución á normalización da cultura e do idioma galego, contribución á afirmación nacional do povo, difusión cultural a niveis populares, denuncia das agresións á cultura e ás liberdades sociopolíticas, canle expresión da oposición á cultura oficial ou a certos aspectos da cultura oficializada. Polo que respeta a reivindicación propiamente política, non? o sea, o que é importante nestes momentos é a aparición de partidos nacionalistas, o sea, o PSG que era pero moita máis importancia ten eh, a aparición da UPG 64, en este caso que quero facer referencia ao seu voceiro, o número un de Terretempo, que é o número un aí aparecían os dez puntos mínimos nos que no primeiro decíase que Galicia é unha nación e como tal ten dereita a súa autodeterminación no punto oitavo decíase a educación estará ao servicio do povo e no punto noveno establecíase que o idioma oficial de Galicia será o galego de ensino obrigatorio isto é unha auténtica utopía casi unha quimera naquel momento pero hai que soñar para que despois as cousas se fagan realidade En palabras de Méndez Ferrín, un dos fundadores da UPEGA, a irrupción deste partido supuxo un dobre revulsivo, pois por unha parte apresentou a novado cuns contidos de esquerda revolucionaria o nacionalismo, por outra parte impulsou un activismo político de masas de carácter galeguista cousa descoñecida desde os anos da República, e que se fai evidente a partir dos conflitos de Castelo de Miño e da fábrica de Barreras en 1966. Entre no aparece por primeira vez un panfleto en galego con contido nacionalista incidindo na clase obreira. E cando no verán dos 68 a UPG convoca unha concentración nacional en Compostela para conmemorar o Día da Patria Galega, o chamamento faise con panfletos en lingua galega, tantos da UPG como os da Liga Democrática Galega, plataforma unitaria que enviu agrupaba a toda a oposición antifascista, e, e bardante, o sea, a gaso, o PC. A parte do uso consciente que os partidos nacionalistas empezaron a facer nos seus atos, en calquera dos seus voceiros, fosen sindicales ou que fose, E tamén importante nestes anos 60, sobre todo nos 70, a galeguización lingüística, e non só, so, sobre todo que é o que me importa ahora aquí, das organizacións de ámbito estatal. A dinámica imposta nos anos 70 polo nacionalismo de esquerdas, que políticamente defendía o dereito á autodeterminación da nación galega e que lingüísticamente reclamaba a plena oficialización do idioma propio de Galicia, fixo que as organizacións estatais se enfrontasen coa cuestión nacional, polo que galeguizaron o seu discurso político e asumiron, en certo modo, o seu uso público. A esquerda estatalista, en xeral, defendió o Estatuto do 36, que o nacionalismo consideraba daquela superado, e defendía, en principio, o bilingüismo, con uso escrito de castelán e galego. Logo acabará usando só o galego, polo menos en público e nos seus diferentes voceiros. Neses anos 70 a dinámica política marcou na dicotomía nacionalismo-españolismo, da que a UPG e o Partido Comunista de Galicia eran os principais exponentes por seren as dúas forzas con maior peso político e incidencia social. A lingua dos planfletos do Partido Comunista de España era o castelán, e no programa Dende Ribadeu a Tui, que emisora Radio Pirenaica dedicaba a Galicia, case non tiña presenzo galego, e de usarse era de maneira estudio perfecto Conde Muruais, que era do Partido Comunista, o sea, sabe de que fala, dicía o xornalista. Dicía Perfecto Conde, máis ben folclórica e enxebrista, como correspondía naqueles anos, os plantexamentos pouco unado galeguistas do PC. Eh, hm, engade Perfecto Conde é que o comunismo de dependencia estatal mantivo por moito tempo unha llante postura segundo a cal os obreiros non entendían o galego, e lelo aínda moito menos como se os obreiros, di prefecto Conde, non procederan en boa medida das zonas rurais e, polo tanto, non estivesen instalados no idioma propio. O caso foi que os panfletos de Ferrol, as otavillas de Vigo, os primeiros voceiros que se tiraban as agachadas en vietnamitas ou multicopistas, están durante moito tempo redactados en castelán. Outro elemento importantísimo nestes anos é a música, e a aparición de publicacións non partidarias, ou sea, publicacións non ilegais e non partidarias. De 1967 a 1971 é, como moito sabedes, a época dos voces ceibes, que no seus comenzo só tivo apoio político do Partido Comunista de España e do Partido Comunista de Galicia, e que se presentaron como grupo nun recital o 26 de abril de 68 na Facultad de Medicina de Santiago. Os voces ceibes, en palabras de Vítor Freixanes, non sabían cantar, pero recollían as inquedanzas da súa xeración e, a pesares das ceibas técnicas e artísticas, conectaban cun público novo a partires da súa propia linguaxe. Alguns destes cantautores consideraban a música como ferramenta de acción política e xitación social, de aí que musicasen e popularizasen a poesía social de autores como Cabanillas e, sobre todo, Celso Emilio Ferreiro. Este compromiso político provocou multas e prohibicións por temor a que se crease en Galicia un movimento como da nova canso dos países Cataláns. Cando en 1968 atuou en Compostela o cantautor valenciano Raimo, unha das figuras deste movimento musical catalán, as letras do recital circulaban impresas en catalán e en galego. Estamos no ano 68. Na súa orixen, Os voces ceibes non foron únicamente un movimento de cantautores, sino tamén de poetas novos e de xentes vencelladas de algún xeito á cultura, que contaron co apoio de homes de xeracións anteriores como Alonso Montero, Costa Clavel, García Bodaño ou Manuel María. Para neutralizar este movimento reivindicativo dos fillos da pequena burguesía que cantaban en galego, desde Madrid impulsáronse as figuras de Juan Pardo e Andrés do Barro. En 1971, a música comercial do tren de Andrés do Barro escoitabas en todas partes dentro e fora de Galicia chegar a ser número un en España ben o lembro estaba nos primeiros postos do Hit Parei e soaba en todas as emisoras da radio o que era un orgullo para todos nós o que eu non sabía daquela que este era unha movida para contrarrestar os voces ceibes. bueno, pois, ben vida a movida esta outras cancións de Andrés do Barro con texto de Xavier Alcalá tamén tiveron éxito neses anos Eu mesmo correría con Juan Pardo que musicaría entre outros poemas de Cabanillas cando a xente de voces teibes que siguen ativo aínda se lle poñen a trancos por cantar en textos do autor do Vento Mareiro. E, a parte deste de voces teibes ou da, de realmente da figura importante de Andrés do Barro ou de Juan Pardo falando, cantando en galego, na segunda metade dos anos 70 compre salientar o papel importantísimo dese fenómeno musical-cultural que foron fuxen os ventos, con grandísima aceptación tanto polo carácter poético ou reivindicativo das súas cancións, moitas delas de poetas cheiregos, Monel María, eh, Darío Xoan Cabana, como pola música de rizame popular de moitas delas. O sea, sería moi longo todo este, simplemente quero facer aquí mención do cantautor Suso Bamonde, sobre todo pois porque daquela musicou e popularizou as fermosas cantigas para nenos dos soños na gallola de Manuel María, que moitos utilizamos pois, xa que non había nada en galego para os nosos fillos, prácticamente, pois polo menos que escoitasen a Suso Bahamonde e a, a, poesía de Manuel María. En canto a revistas non clandestinas íntegramente en galego, nestes anos 70, estamos xa no, fio, no, no, comezo da transición, o sea, no, pero o franquismo sociológico ainda está moi presente. Hai que destacar a aparición desa publicación infantil eh, denominada Bagalume, que foi a primeira revista e cómic para nenos en galego, que se nutría de materiais de escolas que se galeguizaban e que acadou unha boa difusión e unha certa influencia galeguizadora. Logo despois pois, aparece o semanario Teima, que durou menos dun ano. Eh? Tive a sorte de traballar aquí, onde traballaba un xornalista moi noviño, chamado Manolo Rivas tamén, que ten 18 anos. O sea, eu era un dos corretores lingüísticos, aparte de facer artigos sobre lingua. E... Eh? despois de, de Teima, cando fechou Teima apareceu a nosa terra, na súa etapa, na súa nova etapa, pois ata aí que fechou aí pouquiño Teima só durou un ano escaso. E logo apareceu xa a comezo dos 80, un ano máis ou menos, unha revista mensual que era Man Común. O papel da igrexa, o papel da igrexa, da igrexa oficial foi ben triste, porque, como sabedes, eh, unha vez que o Concilio Vaticano II permite que, que, non se, que se usen as linguas vernáculas mentre no País Vasco en Cataluña ou en Bretaña usaban a lingua vernácula, a lingua propia aquí a Igrexa Oficial es, e, pois, decidiu que a lingua, a lingua dos seus fregueses era o castelán isto non quer dicir que non houvese un movimento de gregos eh, que, que, pretendían realmente usar e usaban o galego tamén a, nas misas e nos seus atos é importante neste momento a pastoral do bispo de Mondoñe Ferrol, a fe cristiana da cuestión da lingua galega, do ano 75, cando o señor Araújo, cando o señor foi ordenado bispo, a, e foi na Catedral de Ourense, a misa foi en Ourense, perdón, foi en, en, foi en Castelán, pero ali sí que se utilizou o galego, o coral de Ruada sí que utilizou o galego en moitos dos cantares nese ato, que era, era realmente interesante. Logo, no ano 77, aparece a revista íntegramente en galego eh, bimestral encrucillada e eh, no ano 78 en setembro do 78 eh, impulsado por Chao Reu apareceu ese, ese movimento pistilianista eh, importantísimo durante moitos anos eu agora xa non sei como está a romaxe de crentes galegos pero sí que asistín ás as primeiras polo boca a boca con Chao e demais foi un, un momento importantísimo Polo lo que respecta a universidade, pouco hai que destacar nestes anos, o sea, ainda que simbólicamente é importante. a Universidade de Santiago de Compostela, que vivía tan de costas á lingua, é a Galicia, pero sobre todo a lingua, no curso 65-66 creou unha materia de lingua e literatura galega, que logo despois se desglosou, e que non impartiu, pois era un, un penene, un profesor que non era catedrático, que era Ricardo Carvalho Calero. Digo, non era catedrático porque cando eu fui un alumno dele no curso 71-72, empezou ainda sin ser catedrático, Logo acabou sendo o primeiro catedrático de lingua e literatura galega. No ano 71, a Universidade de Santiago creou o Instituto da Língua Galega, que tiña como fin primeiro e imediato o estudo da promoción e o cultivo da lingua galega. Por eso, unha das primeiras accións do ILGA foi editar un método de galego en tres volumes, no ano 72, 73, 74 que era o que se utilizaba naqueles cursos pioneiros que daban moitas das asociacións culturais. E dentro do que é o ensino, sobre todo non universitario, que é o que máis interesa, en 1976 difundese o Manifesto dos Ensinantes de Galicia, así se chamaba, elaborado desde o ámbito nacionalista polo Ensinantes da UTEG, que era o sindicato de ensino, do ámbito nacionalista, E, dos, e polos partidos UPG e ao PSG para reclamar un ensino en galego que superase o conflito lingüístico que se interpretaba coas formulacións do nacionalista galego Francisco Rodríguez e do valenciano Rafael Niñoles. Para os redatores dese manifesto era imprescindible ultrapasar a actual situación de conflito lingüístico entre galego e castelán mediante a total normalización do galego en todos os eidos da vida social. En palabras de Pilar García Negro o sindicato UTEG, pioneiro na galeguización do ensino, supuxo unha quebra da unimo da presenza do español no setor do ensino e da liña bilingüista. A práctica deste sindicato nacionalista permitirá, por primeira vez de xito organizado, a existencia de clases de matemáticas, historia ou química en galego, co que se adiantaba considerablemente as previsións legais sobre a introducción do galego no ensino. Se estamos falando do ano 76, logo aparecería no ano 79 o chamado popularmente decreto de bilingüismo, tan combatido. E agora, non sei canto tempo teño, agora quero pasar xa a falar un pouco da situación actual, para ir rematando. Quero falarvos da, da normalización lingüística na, na xera autonómica, o sea, desde os anos 80 a hoxe. E, hai dúas etapas ben claras. Hai unha etapa dunha política lingüística de baixa, de baixa intensidade, fixadevos nese concepto de baixa intensidade. É un sintagma usado en 2008 por Anxo Lorenzo, cando, cando criticaba a política lingüística da xunta, cando el non era secretario xa da política lingüística. O sea, ele utilizou ese concepto, que está ben, ademais. O sea, política lingüística de baixa intensidade. Vou resumir bastante porque moito do que eu vai a decir aquí son cousas que moito xa coñecedes entón tampouco se trata de bueno, en todo caso son en algúns casos é a miña visión particular como esto e logo outras son citas de xente que realmente pois ten reflexionado moito sobre o tema que é o que pasou na etapa autonómica o sea, do 81, 82 a, ata 2009 ata 2009, máis ou menos o novo goberno do PP a intervención dos poderes autonómicos desde antes xa da época Fraga da época de Albor, con Fraga abaneou entre o máis ou menos sincero compromiso coa lingua e coa cultura de algúns personaxes significados xa por esa atitude notar do franquismo en especial os posibilistas do que era a Unión do Centro Democrático e AP, e do PSOE E outras manobras nas que resulta difícil establecer se abrazaban parte do discurso galeguista para asumilo ou para afogalo, nalgúnha ocasión para convertilo en icona avalirada de contido. Penses en Rosalía e, sobre todo, en Castelao, na ritualización da lingua en contextos onde se dio unha provocación non usala, na ocupación logo do capital simbólico asociada, a todos eses significantes co fin de vernizarnese de legitimidade ante a franxa do electorado que podían perder se eran visualizados como unha simple prolongación do franquismo. No... Hai un ano, en febrero do, do ano pasado, cando Enrique Monteagudo entrou na Academia Galega, no seu discurso facer, facer país co idioma, el decía, entre outras, isto falando da, desa política lingüística de, de baixa intensidade. En efecto, para as forzas políticas mayoritarias, Partido Popular case sin interrupción no goberno e Partido Socialista, a normalización lingüística foi un asunto relativamente menor. Ambas as dúas fraguaron un compromiso tépedo coa normalización lingüística, condicionando a que est, condicionada que esta non suscitase gran controversia. O objetivo era conseguir a normalización sen conflito e dai a política lingüística de baixa intensidade, cita Montegudo a Anxo Lorenzo, no 2011. Esta descansaba na confianza que outorgaban tres factores sociolingüísticos de peso. A. A relativa fortaleza demográfica do galego, lingua falada pola maioría da poboación. B. A proximidade lingüística entre o galego e o castelán, o que implica inteligibilidade mutua e facilidade para aprendizaxe e ce a familiaridade coa lingua galega e simpatía cara a ela de boa parte dos galegos e galegas incluídas as clases medias urbanas. Polo que respeta a, a legislación nesta na etapa autonómica, non? Eh, foi importantísima que que en xuño do, do 1983 eh, se aprobase por unanimidade no Parlamento a, a lei de normalización lingüística. Os, os, momento estaban, foran expulsados do Parlamento os dous concelleiros do, do que era o Bloque Nacional Popular, que dous eran da do UPEGA, Luis Dieguez e Bautista Álvarez, e un que era do PSG, por non xurar a Constitución. O sea, que, o sea que ao final realmente quedaba un nacionalista que era Camilo Nogueira, eh, que foro que presentara a lei. Pero bueno, aí había galeguistas, como Carlos Casares ou como o como Ramón Piñeiro, que foran nas listas do PSOE, bueno, ou, ou galeguistas de dereitas como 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 anso, lembro o presidente, como se chamaba. Ben, bueno, o feito é que no ano 1983 eh, aprobouse esta lei que foi importantísima. E incluso nesa lei como lembrades de moitos, non só se falaba do deber dos galegos do dereito de coñecelo, do dereito de, de usar o galego, senón tamén do deber de coñecelo. Eh, ese, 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 ir máis alá, que era un artigo realmente era algo anticonstitucional, resulta que eu que era o presidente da Academia Galega, pero o delegado do goberno, como o delegado do goberno García Isabel, tivo que presentar o recurso de inconstitucionalidade. Bueno, o feito é que esta lei importantísima xa non só polo, polo, seu, polo que logo ou como desenvolvemento en cousas do ensino, que é o que aquí vou falar, como porque esta lei pois, permitiu que se creasen unha radio e unha televisión íntegramente en galego, etc. etc, etc. Esa outra cousa que se chegase a desenvolver toda. E, por suposto, que en canto o ensino que se prevía aquí era que rematado o ensino secundario, calquer estudante, sexa galego falante de lingua inicial ou castelán falante de lingua inicial, tívese competencia nos dous idiomas. Outra cousa foi a realidade os estudos do mapa sociolingüístico de Galicia dinos que moitos dos castelán falantes non se galeguizaron e moitos dos galeo falantes sí que se desgaleguizaron pero iso xa é outra cousa ben, entón, sí, moi sintéticamente eh, aparece esta lei no ano 83 e eh, en canto ensino no, ano, no mesmo ano, en setembro hai un, un decreto que desenvolva a lei pero sobre todo máis importante que no ano 87 aparece un orde que desenvolve este outro decreto que, eh, que foi realmente un avance tremendo, tremendo. E non é polo que diga eu, fixade o que, de, o que di respecto desa orden do 87, Pilar García Negro, na súa teso a as leis. Dicía Pilar, as novidades da orden de 1987 son, antes este un pouco resumen, como se ve importantes, posterga o criterio tradicional da lingua materna e vai ser unha reintegración paulatina do alumnado no galego por vez primeira nunha disposición normalizadora do galego, aparece este como centro e non como excusa de legislación. Por vez primeira tamén non se regula, senón que se implanta o uso do galego. Este non se vincula aos espazos xa previamente adjudicados, lingua e literatura galegas, senón a outras materias, e delas non únicamente as humanísticas, senón as científicas e tecnolóxicas. O sea, tamén se prevía o ensino do galego en materias científicas e tecnolóxicas. Estamos falando do ano 88, pensado no actual decreto de plurilingüismo, onde precisamente este o que non se prevé, ao contrario. E tamén, até o momento, a única disposición legal que dá unha pauta galeguizadora concreta desde as instancias oficiais e que está feita cunha mínima atención e sensibilidade ou xa galeguizado polo esforzo individual e organizado no ensino a única tamén que sitúa a galeguización nos seus protagonistas destinatarios, profesorado alunado, sen patrocinar por lei interferencias obstaculizadoras na mesma, consellos escolares, asociacións de pais, órgãos de dirección, dos centros, etc., etc., cando Pilar fai esta valoración moi positiva, ela tamén fai referencia de que creárase a mesa pola normalización lingüística que pedía moito desto que está aquí. Decía que, en certa maneira, pois, o goberno de Alianza Popular, que era un goberno de dereitas de alianza popular, pois recolleu moito do que moitos ensinantes estaban realmente reclamando. Isto era esta orden tan avanzada, pero fixado o que pasou, corde esa. E... Sae en setembro do 87, pero en novembro do 80 dese mismo ano, o goberno español require a xunta tripartita, nese momento estaban xa gobernando o PSOE, Coalición Galega e o Partido Nacionalista Galego. O goberno español require a Xunta para que modifique esa orde. En decembro do de 87, antes de requiramentos, a Mesa pola Normalización Lingüística convoca en Compostela unha manifestación co lema Aprender en galego nun é delito, que naquele momento fora unha manifestación inmensa, sobre 20.000 persoas, hai que poñerse no momento, reclamando eh eso, un ensino en galego como aí se aprobara. E despós, en xaneiro do 88, houve un recurso de inconstitucionalidade contra a práctica totalidade desa orde. Ben. A comezos da presente década, bueno, do presente milenio, houve, por chamar de alguna maneira, unha viraxe institucional, do Bloque Nacionalista Galego, espero que non lle pareza mal a xente do Bloque este presente, digo, además está entre, entre aspas o de viraxe constitucional, institucional, pero que é así? Digo que a comenzos desta, de, deste, desta década, o BNG dá unha viraxe institucional para se incorporar o consenso de fondo en política lingüística, ben que non se trataba exactamente do consenso preexistente, senón que foi parcialmente reformulado. Esta reformulación realizouse en dúas fases. Primeira, a reforma das normas ortográficas e morfolóxicas do idioma galego, iniciada en 2001 e culminada pola Real Academia Galega en 2003. O sea, non é que estivese o bloque como tal, pero quen impulsou esa reforma foi realmente foi a SPG. E que nas fixemos foron os representantes do Instituto de Língua Galega dos tres departamentos que apresentamos a Academia. Eu, nese caso, era xuíce parte, a Academia putou no lá abaixo logo despós a academia prácticamente colleu o que xa antes se fixera durante 15 meses de traballo e é esa normativa de concordia que todo temos e eu aí fun xuice parte máis ou menos ben, pois aquí sí que o nacionalismo mayoritario participou e despois, eh, segundo e máis importante a elaboración do plan xeral de normalización da lingua galega que se iniciou en 2002 e que lle puxo o ramo o Parlamento de Galicia novamente por unanimidade pero agora co concurso do nacionalismo representado mm, polo BNG. O sea, aprobouse no setembro de 2004, creo que é, publicase no 2005. Coa aprobación das normas reformadas pretendíase acoutar a polémica normativa, co plan xeral de normalización lingüística, dar un novo impulso ao proceso de normalización. Estas son palabras de Monteudo. E xa para ir rematando esta etapa da política lingüística de baixa intensidade, e, que referir moi brevemente ao goberno do bipartito, o sea, do bng PSOE, en particular a ese anatematizado, demonizado, decreto do 2007, do 28 de xuño, polo que se regula o uso e a promoción do galego no sistema educativo. Como ben sabedes, unha vez que se aconsellería que el responsable era do PSOE, non era do BNG, pero era o goberno bipartito que non e Un dos, aquí é cando aparece realmente todo ese movimento de Galicia bilingüe todas esas elites urbanas que máis ou menos estaban caladas empezan a defender a, a falar de imposición lingüística a falar da falacia da liberdade lingüística etcétera, etcétera e unha das cousas que máis significaba dese, dese decreto, lembrade e para poñelo como algo demoníaco é que se decía que como mínimo o cinco alumnado alumnado de primaria, de secundaria, de bacharelato, cigo formativos en todos, eh, recibiría o 50% da súa docencia en galego, como mínimo. Resulta que eso que figura no anexo do decreto, o sea, é copiado o 100% na literalidade do plan xeral de normalización da lingua galega. O sea, un plan de xeral de normalización da lingua galega que, que no impulsou foi o goberno de Fraguiri Barne, no que o vicepresidente era, era Feijó. Bueno, pois ese, ese era un dos aspectos, a parte da, da imposición suposta, pois ese era un aspecto, que digo, estaba no plan xeal de normalización da lingua galega. E máis, no ano 2006, o goberno do PP das Baleares, eh, nunha reforma que fixo da súa, tamén dun decreto que estableceu, o goberno do PP, pois tiña exactamente igual. O sea, ahora cambiouse, hai tamén un goberno de dereitas, cambiou, pero era exactamente igual, o sea, o alumnado recibiría o 50% mínimo da docencia en catalán. Bueno, é algo que está moi recente na, na política de, bueno, na memoria de todos vos, pero tanto, non, non, quero insistir. Que é o que estamos vivindo desde 2009 se antes era unha política lingüística de baixa intensidade, ora é unha política lingüística desprotectora, ou mellor debería tamén poñer entre, entre aspas o de desprotectora ou de constructora, por, onde estamos vivindo unha dicotomía falsa entre os defensores da liberdade lingüística, moidos nesta etapa neoliberal, non? onde non se pode impoñer nada, fronte á normalización lingüística, non? como se fose todo algo incompatible resumindo moito, o sea, hoxe a xunta é innegable que mantén o compromiso formal co idioma, pero nunca, porque nunca se construíu un discurso para atacalo directamente. Porén, desde que o Partido Popular gañou as eleccións en marzo de 1999, estamos a asistir a unha deconstrucción de avances legais acadados tanto no ensino como noutros no eidos, non só no ensino, do que boa aprobo o denominado decreto de plurilingüismo no ensino non-universitario de maio de 2010. Por primeira vez nesta xeira autonómica, o sea, desde o ano 80 e 81, a Xunta de Galicia adota medidas contra o proceso de normalización, cando, nun momento en que a ruptura da transmisión intergeneracional do idioma é alarmante, non é que o sexe desde o 2000, 2009, xa vende antes, pero todos sabemos que é realmente alarmante eh, benvidos os moitos neofalantes, a moita xente que ten como lingua inicial na casa o castelán e que se pasa a usar o salo galego. Digo, neste momento de, de alarmante perda da transmisión interaxeracional. Tamén asistimos nestes últimos anos a desaparición de medios de expresión escritos en galego, tanto impresos como digitais, a vez que observamos que non se dá consolidado un poder mediático favorable que é vital para prestixar socialmente o idioma. O, sea, o ensino é importante, pero tamén é importantísimo o que está fora da escola, como ben sabedes. Nestes anos, elites urbanas que ata aí uns anos parecían, digo parecían, tolerar os avances sociais do galego, porque no fondo non vían que fose un perigo para o castelán. Agora, arroupadas desde o poder, pensade que na manifestación de Galicia Bilingüe que houve en febreiro de 2009, antes das eleccións, eso está aí na prensa, o sea, menos o presidente Feijóo, ali, estaban, ali estaba todo o mundo. Ali estaba Rueda, ali estaba Ana Pastor, ali estaba Corina Porro que ia ser candidata pola provincia de Pontevedra, ali estaba Negreira que ia ser candidata polo da Coruña, etc. etc. O sea, son feitos que están aí na prensa. Claro que era necesario non perderon mellor aqueles votos, pero feite que estaban aí arroupando a, a manifestación de Galicia Bilingüe, febreiro de 2009. Digo que estas elites que no fondo non vían que fose un perigo o galego para o castelán, agora arroupadas desde o poder, mostranse abertamente belixerantes e denuncian unha suposta imposición lingüística a desproblematización e a progresiva conversión do galego en lingua de uso natural e normal, o sea, normalización, levou os contrarios a este proceso a mancharen a palabra normalización, como se significase agresión a quen non ten o galeo como lingua habitual e a ergueren o falso concepto de liberdade que parecen entender como dereito a non falaren nunca a lingua propia de Galicia. Dentro deste do que pasou nos últimos anos, o sea, lembrade a a elaboración por parte da Xunta do que primeiro foron as bases para a elaboración do decreto de plurilingüismo no ensino no Universitario de Galicia, que aprobou o Consello da Xunta o 30 de decembro de 2009, e unha vez eh, presentadas estas bases, inmediatamente a Academia, creo que foi a primeira, foi a primeira institución que se manifestou, o 16 de xaneiro, ou sea, 17 días despois, a Academia fixou unha análise eh, académica desas bases. E un mes despois, en febreiro de 2010, o Consello de Cultura Galega fixo un ditame tamén eh, sobre esas bases. E, por suposto, que se manifestaron sindicatos, partidos e demais. Isto está algo ben recente. Meses despois, en maio do 2010, a Consello de Educación e Ordenación Universitaria pois, pues, eh, aprobou o presentou o decreto para o polilingüismo no ensino no Universitario de Galicia. Eh, todos sabedes cal son cal é o tratamento do galego e do inglés e, e os espazos que perde o galego e, con este decreto. E, sobre este decreto pois houve diversos recursos. O sea, houbo recurso da RAG, da Rede Galega, de Nova Escola Galega, da Mesa por Normalización Lingüística, de Queremos Galego e da CIGA. Cinco contra este decreto. E logo nunha liña distinta o de Galicia Bilingüe. O sea, foron recursos que hai uns meses o Tribunal Superior de Justiza de Galicia fallou en dous artigos que realmente son importantes. Por moito que o conselleiro diga que é o 5% e que queda ben o 95%, todo moi relativo, pero eses dous artigos son realmente importantes. O artigo no que se lle día a xunta que esas enquisas que fixo que non poden ser vinculantes, esas enquisas para, para primaria, e despois tamén que os, que os escolares non poden usar a lingua que queiran naquelas materias na que está establecido que teñen que usar, o sea, ou castelán ou galego. Ben, eh, aparte desto, o, aparte destes recursos, o, a Academia, o sea, a Real Academia Galega, eh, preparou un recurso de casación contra o, contra o decreto. Non contra eses dous artigos, eses dous artigos xa están conseguidos, senón contra moitos outros artigos, realmente contra o decreto e con, por outros motivos. Eh, ese recurso de casación eh, presentámolo o, o día 4 do mes pasado. O sea, eh, antes de que se presentara ese recurso de casación, houve tamén un un chamamento polo galego con 1200 asignaturas o sea, o puxo, cando se presentou que había 200 persoas, na que se lle pedía a Xunta que non recorrese ante o Tribunal Supremo en Madrid a sentenza do Tribunal Superior de Justicia de Galiza. Realmente a Xunta o que tiña que recorrer é eses dous artigos. Pero a Xunta xa dixo que non iba a recorrer, pero é que antes de decir que non iba a recorrer, o presidente Fijo xa dixo que iba por unha parte eh, que as enquisas que se iban a facer, o que pasa que non ian ser vinculantes, pero si determinantes xa o sea, non, poden ser vinculantes porque é ilegal, pero si sí determinantes. E poden facer as enquisas porque a xunta aprobou unha lei, lei de inquisas ou algo así, non sei exactamente como se chama, pode facelas, pero vinculante non, pero si sí determinante. E logo despós tamén dixo o presidente Feijó que iba a pedirlle flexibilidade ao profesorado polo xa polo uso do, do idioma nas, dos rapaces que teñen que usar o galego ou o castelán nas materias en que por lei teñen que facelo. Ben, eh, neste momento, pois, o, o, digo, a Academia ten presentado ese recurso de casación, presentou no día 4, a Xunta dixo que non ia presentar, de todos os xeitos, a Xunta sí ten presentado. O sea, unha cousa que se diga, porque eu, polo que me conta o, o equipo asesor xurídico da Academia, que leva 4 anos trabalhando para nós, e nunca cobrou nada, absolutamente nunca nada hai xente que traballa por amor a patria da lingua, o, sea, o proceso foi o seguinte, eh, unha vez que houve esa sentenza do Tribunal Superior de Justicia de Galiza, de Galicia, o 14 de decembro e eh, a Xunta empezou a preparar o recurso, o sea, diante do, do Tribunal Supremo de Galicia para que eh, para levarlo expulso a Madrid. E o día 21 de decembro ratificouse neso. A Academia fixo mesmo a primeiros de, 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 de Xaneiro pero todo ese papel está preparado, desde vinte tantos de, de o sea, está no Tribunal Superior Supremo de Madrid. Entón, eh, o tribunal terá que ver se acepta ou non o recurso da Academia e, e, a, e a Xunta non basta con que diga públicamente que non eh, vai recorrer. O sea, porque neste porque ten que ten que dicilo, pero por escrito, para entenderlo, por dicilo así. Entón, neste momento, está toda está a cousa igual. Ben, e xa para rematar, eh, como no seu día os organizadores me pediron que aparte de falar da da normalización, que falas un pouco tamén do léxico, o sea, do, da lingua como, como depósito, bueno, o do depósito é a palabra miña, o sea, a mellor non é moi nada a palabra, pero que non me xo outra, non? O sea, quero falaros un pouquinho da lingua como depósito da memoria colectiva. Remato pronto, ainda que aquí eu teño exemplos de léxico do que vos podría falar bastante. En todo caso, despós hai un coloquio, pois pues, podo comentálos, pero non agora para non para respetar o, o, o tempo que me, que me dan os organizadores. A lingua galega é, en certo modo, o depósito da memoria colectiva do povo que a creou. O éxito o xeito de estarmos no mundo e de vermos o mundo que nos rodea reflítese na lingua, como se aprecia en certos trazos morfosintáticos. O sea, fixadevos como afirmamos nós. Nós non afirmamos dicindo sí, afirmamos como en latín repetindo verbo. É non o mesmo que unlle pregunten vas vir ao fin? non o mesmo dicir sí que dicir vou. Non repetimos o verbo, que ás veces parece que ese vou afirmativo pues pode caber... Eh, un non vou. Ou pensade en casos como ese uso dese de dativo de solidaridade que nos temos. Non é o mesmo cando un castelán, castelán, castelán que non é galego, di, eh, se murió mi tío, si máis, a como nos decimos eso. Nos non decimos morreu meu tío, que podíamos decilo. O, sea, o que facemos é facer que quen escoite se meta eh, no que nos decimos. Dei ese morreuche meu tío, morreu vos meu tío, morreu yo meu tío, ou se si, di, pois que hora tes, pois, pois non, che, non che teño. O sea, hai, temos unha serie de trazos eh, morfosintáticos que son man, que refliten perfectamente a nosa maneira de, de, estar, de estar no mundo, tanto sendo galego falantes como castelan falantes de Galicia. Bueno, ora, onde máis se ve é, sobre todo, na riqueza léxica, farseolóxica, que redamos de tantas e tantas xeracións de xente mariñera e labrega, de canteiros e de artesáns os que xa hai tempo pasamos del método del camín de nosa vida, por usar unha, unha, expresión de Dante, un verso de Dante, somos testemunhas da profunda transformación que se deu no mundo mariñeiro e no labrego e tamén na Galicia urbana, unha cultura material que xa se foi e con ela tamén se foi ou está a ir boa parte do léxico tradicional asociado a ese xeito de vida. A Galicia tradicional ben xa coa ruína dos universos rural e mariñeiro, polo que unha parte dela pasou a ser depósito, que xa é efectivamente un campo de estudo para a etnografía retrospectiva. O idioma asociado á produción no rural e no mar en realidade comezar a avalar coa introdución da maquinaria agrícola e co abandono de técnicas artesanais de pesca. As novas técnicas impuxeron novos termos castelás ou anglosaxóns, máis puideron impoñerse porque non había modelo alternativo nin burguesía agraria nin burguesía mariñeira, ben formada, nin intervención pública ninguna para dar conta, polo menos en forma de alternativa, dos novos nomes galegos para os novos artefactos. Oxe, a unha mariscadora, a calquera mariscadora, pode escuitarselle falar con toda naturalidade un anglicismo como hatchery, hatchery, para designar o criadeiro onde se reproduza a meixa que ten que semear ou a que van ten, que, ten que o hatchery comprar a meixa para semear os areais. É un anglicismo, por suposto, pero que é un termo que é moi frecuente non somente na boca das mariscadoras, sino tamén que está constantemente na, nas páxinas de, de, de mar, pois de, da prensa, como o Faro de Vigo ou a Bó de Galicia, cando se fala da agricultura, por exemplo. Termos estes e moitísimos máis. O sea, non está o termo galego. Nos anos 70 e 80, non sei se aínda hoxe, no Porto de Cariño, no Ortegal, o moderno radar que usaban os pincheiros, os barcos que andaban o pincho, non se chamaba radar, chamábase furuno, porque este era a denominación dunha marca moi común daquela dos, dos radares. A permanencia do sustrato rural e mariñeiro na lingua, na nosa lingua, é un feito que non é incompatible coa emerxencia do galego actual. Un boquiñón, por usar un termo ben mariñeiro de quiñón, un boquiñón de léxico tradicional, ás veces de áreas moi concretas, ampliou a súa carga semántica e dun xeito ou doutro forma parte da lingua común que une todos os galegos falantes, ben como formas populares, ben como formas de registros literarios. É o caso de voces ben coñecidas seguramente por todos vós, como Eido, Fraga, Lameiro, Serán, Escolmar, expresións como a fume do carozo e tantísimas outras do mundo agrícola, ou termos como debalar, bolinar, ronsel, ardentía, marusía, expresións mariñeiras como vento mareiro, que é moito máis que o vento que o vento mar, polo menos por os que somos dos alnés, non é só o vento do mar. Por iso Cabanillas, cando titulou -se o seu libro vento mareiro, non era o vento do mar. Ele estaba aí usando, tal como se dixo sempre en Cambados, en Vila Nova e demais, esa brisa, esa brisa que vento barbanza, e que desde finais de abril, a, finais do, do verán, pois suaviza o calor os días bochornosos. O sea, ese é o vento mareiro. Así é como mamamos na casa, e por iso Cabanillas o titulou así. Ou expresións como pasar leste, tan propia da zona atlántica para indicar pasar fame, ou ir co vento en popa, non estou ben coñecida. E remato xa. A reivindicación do idioma significa tamén eliminar os prexuizos de clases setor asociados á galegofobia. A lingua galega é memoria, é depósito e é patrimonio, pero nada disso serve de non asumirmos que eses valores son un instrumento de intervención dentro da lingua e máis alá da lingua. Para os irlandeses actuais, o gaélico, por desgraza, xa case protegido nunha vitrina, se converteu en pura memoria. Ámano, e moléstalles que se xa atacado desde o exterior na mesma medida en que a súa exaltación como sinal morto de identidade é o reverso dunha mala conciencia. Eles, os irlandeses, e só eles, cando xa non existía Inglaterra no político, pero sí no económico, foron os responsables de ter abandonado un idioma que identificaron como aos galegos coa pobreza, coa trasto rural. É certo que hai outro rural non atrasado, moi ben estudiado por Lorenzo Fernández Prieto ou estudado e novelado por Anxo Angueira. O sea, non todo rural é atraso. Eco que chamaba Curros Glorias Pasadas no visionario poema Na tumba de Rosalía, onde trata precisamente sobre a memoria e o seu valeiramento. Claro, sempre se valeira algo para enxelo con outra cousa. Certamente, a memoria ocupa unha función de primeira orde na configuración colectiva, no noso caso, no colectivo que formamos os galegos e as galegas. Moitísimas grazas pola vosa atención. Moitas grazas polo esforzo da síntese e moitas grazas tamén porque seguro que votou a andar moitos recordos dos presentes. Queda pois aberto o coloquio para os comentarios, as preguntas, cando queira. Non sei se é impresión miña, Pero eu creo que todo esta loita, todo este traballo e todo eso que, que tanto ti como eu vivimos desde o fondo, desde hai moito tempo, está, está, está. pero a min dá má impresión que agora os problemas económicos, sociais e todo iso nos está afogando de tal xeito que penso que mesmo nesta loita contra a favor da lingua hai unha baixada bastante forte. Nos, alegraríame que fora a miña impresión nada máis e logo unha cousinha moi pequena de aí. Eu carozo Carolo está maldito, ou é unha variante, ou é un erro. Carolo. En vez de carozo, carolo. Eu, a forma que oín sempre... O bueno, carolo do, da mazán cando no, se come, o carolo no, da, da... do millo. Son o sea, para min a forma miña espontánea é do millo é carozo, o caroso. ¿no? outra razón, o carolo tamén sí. é, O carolo tamén pode ser espera. Tamén, o sea, digo que normalmente o que da o da espiga chamase carozo. Digo normalmente, pasa que por sorte temos unha variedade inmensa, sí. no? Digo, non te... podría che indicar as variedades que temos porque un dos mapas, un dos mapas que fixemos do atre lingüístico, un dos borradores é ese, non? De unha forma que eu lembro como máis común. A miña é esa, pero tamén así a máis común, pero non che digo que non que sexa única en absoluto. Olá, boa tarde. Ao primeiro é que é tan é, é tan evidente, non, o sea o do digo que Ah, no, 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 digo que claro que claro que aquí se, aquí se aquí se conta, mira, desde o momento en que estamos vendo como prácticamente se detraen todo todos os recursos económicos eh para para facer política lingüística. O sea, má política lingüística temos que facer todos non esperar só que se faga desde o goberno facémosla todos o que pasa é que resulta que estamos vendo como non hai axudas para, para, pois, para, para potenciar pois, a aparición de, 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 medios de comunicación en galego de bueno, 40.000 cousas ou de, ou de facer eh, campañas de contra os prexuicios que hai sobre o galego etc, etc, etc o sea, o sea, esta, esta situación está afectando de mil maneiras o sea, porque desapareceron a nosa terra, a Peneira, Galicia Oxe, o sea, tantísimos xornais e os digitais, non? De por poñer medios que tiñamos íntegramente en galego, non? O sea, a consecuencia desta crise brutal, non? Pasa que non temos má remedio, pois, que, que entre todos, pois, pois, poñermos os que poidamos poñer cartos, a axudar e demais, porque o que se fixo nos anos 60 e 70 foi un esforzo épico, auténticamente épico, para visibilizar o idioma e, e, e facelo presente. Pois, igual hai que volver a etapa tamén da resistencia, non? O sea, bueno, resistir, hai que resistir tamén, claro. Hola, boa tarde. Estou aquí. Eh, falando deses tempos épicos do resurdimento do idioma, eh, vostede falou, vostede ventou algúns dos protagonistas como Fuxan os Ventos e Suso Bamonde, E a min um, gostaríame mencionar outros que eu teño por aquí que tamén tiveram o seu papel, coido. E, e por exemplo, os Saraivas, non sei se coñecía esta xente sí, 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 sí. que tivo mérito, aparte de cantar ben, eh, tivo mérito de organizar un, un festival de, de música infantil en San Sadurniño, sí, sí, sí. en galego. Tamén quería mentar con Suso Bamonde, pois outros como Buxán, Miro Casabella... Xerardo Moscoso, aquel médico que tuvo que exiliarse en México, tamén Xuxo Bamonde se exiliou forzadamente, claro, en, en Venezuela, en eh? Vila Nova da Cerveira, despois outra xente como Pilocho, María Manuela, incluso a chegada de José Afonso a Galicia, que, indas, que sendo portugués, pois para mí forma parte da, da nosa cultura. E, e tamén outra cousa que influí moito ao meu ver, que é o festival da poesía do condado que aínda hoxe se segue celebrando, non? Eso. No, do, eu non quería, na, na, exposición que fixen eh, quería evitar a mía de posible nomes. Digo porque eu pensei que hai moitísimos máis, o sea, no caso iso fíxate, citei Voces Teibes, e cando un cita Voces Teibes está citando a Xerardo Moscoso están aí todos eles citei, fuxen os ventos polo, porque foi un fenómeno sociolóxico impresionante. Non citei o nome de Mini, de Mer, nin o de Merlin, tantos outros. E o do outro, polo, por, digo, de Oseso Amonde, sobre todo pola, polo que representou naquele momento a popularización desa obra preciosa infantil que era o de Manuel María non, que digo, non quería, ora si sei o de Saraiva e tantas outras cousas e teño teño feito que os meus fillos escoitasen tantísimas veces os discos de Saraivas, non? O sea, por, para, claro, que se podía escoitar a finales do, comenzos dos 80 e, e demais. O sea, que se un se pon aquí a citar isto, sería un, un aburrimento. Tendes que disculpar que citase moi poucos nomes e eh, procurei evitalos. O sea, eu teño feito algún traballo eh, no, no número un da revista Travedouro precisamente fixo un traballo sobre a reivindicación da lingua polo nacionalismo e por todo este movimento. Entón, aí sí que procurei citar a todo o mundo. E incluso, ainda que aquí pasei de lado, pois, o mellor sou o papel do Partido Comunista de España do PCG, nese, nese traballo que fixen, eu cito exactamente, pois, como na no Universidade de Santiago, as miras manifestacións que usan o Tabellis en Galego, etc, etc, etc. Entón, o que sí procurei foi obviar todo o que pasou dos anos 70, por eso non fixen referencia ao do festival que distido do condado, da mesma maneira que non, que non fixen referencia As, as novas asociacións culturais que nos anos 90 na década esta están facendo cousas non? penso no batallón literario, por exemplo penso nas redes escarlatas ou sea, non vou citar porque son parte dela ou tantas outras Non eu queria simplemente neses momentos dos anos 60 e 70 dar unha panorámica moi xeral de que se fixeron moitas cousas en moitísimas aspectos e detrás hai nomes O Se eu aquí dixen Bagalume, pois me había que citar os nomes, porque hai nomes, o sea, detrás, de todo, detrás de, de todos de, de de hai nomes, ou das asociacións culturais ou de todo. Pero xe digo, procurei non poñer nomes ou citas eh, de algúns estudosos que aí aparecen, porque todo o mundo é importantísimo. O sea, un esforzo, foi un esforzo realmente épico, como sigue sendo. O Se teño moi claro que non nos regalaron nada, eh? que non regalaron nada. E senón, o que vos decía, o se fixadvos, a primeira, o primeiro texto, o primeiro texto en galego e non galego que entra no Parlamento galego é unha lei de normalización que presenta Camilo Nogueira. Ese é o primeiro texto. Evidentemente non se leu o texto tal como presentou Camilo. En aquel momento nacionalista nacionalista era él. Xa, o sea, pero resulta que por unanimidade ese parlamento, no de que habría bastantes franquistas ou filofranquistas ou non galeguistas, resulta que, claro, pap, supoño que a man esquerda de, de, de Ramón Piñeiro contou moitísimo, ou outros galeguistas como Casares, ou Benxamín Casal, ou, ou Alfredo Conde, non? O, sea, o feito é que unha cousa que había no Parlamento e outra cousa que había na sociedade. En aquel momento sí si que había moita xente, con carneu sin carné, que estaba facendo moitas cousas por, por dignificar o idioma, sobre todo no ensino, pero non só. Non? Digo que somos un pouco maiores, sabemos dese esforzo épico de moitísima xente. Era unha época de moitísimo entusiasmo, todo hai que decilo. Isto un pouco que é a gran diferencia respecto de agora. Os que, os que vivimos esa época non matámos o pai. Convivimos os que éramos noviños, con vinte tantos anos, os que tiñan 40 cos que tiñan 60. Ningún de nós matou o pai. O sea, era un momento de entusiasmo inmenso, non? Eso, cando Díaz te fala da República, dicía que era un momento de entusiasmo. Pois para nós, os que vivimos toda a transición e os comenzos da autonomía, foi un momento inmenso de entusiasmo, onde se fixo de todo. E agora, pois, é, para moitos, un momento de desánimo. Ora, bueno, pois, entusiasmar tense que entusiasmar un. O sea, non só espera que che veña de fora, non? Non, non.

Agora vexo a gracia, antes non había. Non é que un pouco... Vexo que en gracia está diante de, de Mari Carmen. cando ademais que me encanta viaxear e que non sei, pero escoito vexo que, por exemplo, ano pasado en Colombia ao redor dunha lagoa que decían que tiña agua dourada e que falaban solamente 400 persoas estaban orgullosísimos de ter aquel idioma e estaban eh, preparando para pedilo, para solicitar que fora patrimonio da humanidade e xente xoven estaba superorgullosa era que estaba promovendo todo eso en México en distintos lugares subía o autocar en como estaba onde estaba agora por San Cristóbal das Casas por como se chama esa zona Chiapas, por exemplo e por outras zonas subía un guía a explicarnos as características sociolóxicas da zona e reivindicaba o seu idioma xente xoven. Eu digo, bueno, pois lojo nos que fixemos cando o goberno actual, coa base que ten, e recordando e tendo memoria, nesta semana tamén, que pasa? Porque eu creo que non é a crisis económica, solamente, non será tamén a mental, pregunto. No. o que está claro é que somos un país, a parte da crisis, que non temos a estima, a autoestima que teñen outros países. O sea, é así. O sea, é... Ora, ti preguntas que eu que fixemos mal. O sea, que fixemos mal en que? Para estar na situación na que estamos? Bueno, ti pensa de cando nós éramos novos, ti ou eu, onde, onde estaba o Alego? nada, no gueto. No gueto había uns escritores dúcias ou centos que eu ignorabas totalmente, totalmente, por sorte, e non solamente o idioma, sino simplemente Galicia. Eu lembro perfectamente cando con nove anos eu preparaba o bacharelato por libre en Cambados para irme sem ir a seminar a Pontevedra, e cando estudiaba xeografía, eu realmente quedaba traumatizado, porque eu estudaba todas as comarcas que había por España adiante, e no, no, no tema noso de Galicia, ali, naquele libro de, que eu tiña nove anos, só dicía que Galicia tiña dúas comarcas, que eran las Rías Bajas e la Montaña en la montaña capital Lalín. Eu, pois pues, había dúas, e a mí duía que só tivéramos dúas, ou cando falaba, da, riqueza, eu aprendía a riqueza en minerais de canto sitio había, fose al maior que fora, e nos polo visto, dicía o meu libro que só había ferro, e que para iso xa non se usaba, ou xa non se traballaba, en Villa Odriz, sin máis. Entón, non é só a lingua, sea, eu creo que se o avance está aí e despois non só a lingua, senón todo o outro o sea, pasamos de, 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 estar ausento que era Galicia de estar realmente presente eu realmente son desexeración que non foi escolarizada en galego que non lle falaron de Galicia na escola eu realmente descubrí en Galicia a miña universidade foi porque tiven a gran sorte de que desde novembro dos 74 ata mediados dos 2006 tiven a sorte de recorrer absolutamente toda Galicia e máis os territorios de Asturias León e Zamora de Fala Galega a silvestreime intelectualmente. A me gustaba moitísimo ler, ir ao cinema, ir a todo, pero o andar de sitio en sitio buscando informantes e facendo inquisas, a silvestreime en ese sentido, pero realmente descubrín Galicia. O sea, descubrín que existía Galicia, as moitas Galicias, a mentalidade da Galicia que non era mariñeira, que non... A, a xeografía, a gastronomía, o sea, pola miña conta, non polos libros. Agora, eu creo que non hai que ser pesimistas, o sea, eu procuro ser realista con certo otimismo porque todo o que temos foi foi dun esforzo grande, pasa que un mira para atrás e miras para os cataláns e para os vascos, non? O sea, moitas veces dis que eles gastaron moitísimos cartos nunha política lingüística que lle deu un resultado bárbaro. Eu hai uns meses estaba ali en Vitoria, o sea, a provincia de Álava é toda, nunca foi onde vai que se perdeu o vasco fora dunhas, de dúas que hai, na montaña cerca de Mondragón, pero realmente alucinaba vendo ali rapaces de 15 16 anos tomando chiquitos nun bar, rapaces e rapaces, e falando con toda a naturalidade en Euskera, en Vitoria. Entón, dís, ese sí que levaron a cabo unha política lingüística impresionante, e aí están os resultados. No caso noso, claro que se fixeron cousas, tampouco que ver só o negativo, claro que se fixeron cousas e moitas, o que pasa que os datos do mapa sociolingüístico, do ano 92, 94, pero xa había 12 anos de ensino de, en galego e con materias en galego, os resultados son claros, e ali ves que así en xeral a escola pois desgaleguizaba moitos galego falantes, pero non daba galeguizados castelán falantes, e xe así, e a lei de normalización do 83 di claramente que o acabado o ensino secundario hai que todos os alunos donde fosen tiñan que ten unha competencia nos dous idiomas, Eh, é así. Ora, en conxunto, claro que non somos un país que ten a estima polo propio que teñen outros, pero hai bastante xente, por sorte, non por sorte. Eu penso na miña infancia, na miña mocidade, e penso no que hai, no que hai agora. Pasa que estamos nunha situación é desesperante, non? Porque costa moitísimo visibilizar o idioma, dignificalo e, e costa tan pouco en pouco tempo mellor botar abaixos os avances, non? Pero pasa que despois xa depende da, da visión de cada un, non? E ás veces algúns abollos vimos en certos guetos, non é o mesmo vivir nunha, nunha vila, nunha cidade como Santiago, de, de sempre, mande que mande no Concello, hai unha galeguización ambiental grande que vivir na Coruña ou vivir en Vigo ou noutros sitios, non? Bueno, ou en Pontevedra. Digo que iso tamén conta moito, non? O Se seu reconhece que vivo vivo nun gueto, tanto en Santiago como no Concello de Teo, non? onde podes ter nenos. De feito, meu fillo que agora ten... O sea, eu tiña tres fillos. O sea, foi un heroísmo sacar dous fillos galego falantes en Compostela, a finais dos, dos 70 e comentos dos 80. Daquela, cando non había nada en galego. Pero, se si ti queres, consíguelo. Pasan por unha fase que non sabes que é o que falan os nenos, pero todo depende da vontade que teñas e depois outro neno que teño que de 15 anos pois ten a sorte de que xa vive unha Galicia distinta con bons programas de televisión en galego con música en galego e vivindo na periferia de, de Compostela pero onde valeu é unha lingua do máis normal non? Entón, cada un ve un pouco a situación como a vive agora a xente que dedicou tantísimo esforzo e tantísimos cartos, porque é así, é esforzo sobre todo, na loita polo idioma, na dignificación de Galicia e todo, pois e ves que moitas cousas están vindo abaixo pero eu creo que o tempo hai que pensar no poema de Cavafis non, o que importa é o, <laughs> o que importa pensar en Ítaca é chegar moi longe, moi tarde, vellinho, é velliño ese camiño pois vai nos dar moitísimas alegrías e satisfaccións tamén frustracións, por suposto non? esa é a situación que temos Ora, neste momento está claro que cando miro os orzamentos de política lingüística son cativísimos comparado con hai foi toda a crise entón, hai cousas que se poden facer sin cartos claro, hai cousas que se poden facer con, sin cartos pero hai outras que non o sea, non só abondo entusiasmo e voluntarismo iso xa se fixo moitísimas veces hai cousas que necesitas diñeiro e hai xente que non se move se non hai cartos <laughs> hai xente que sí, por sorte románticos vai nos ver sempre <laughs> románticas pero hai que ser optimistas. Realistas cun certo optimismo, non? Que, que todo depende de nós, eh? Non nos regalaron nada. O que hai conseguímolo entre todos, cun esforzo inmenso. Digo, no campo de investigación, da lingua, da historia, de negocio, en tantísimas cousas. E que hai que mirar, hai 30 anos o que había, A biografía que vi sobre o sobro galego cando un colla gramática de Carballo 207 é folla e media. Dúas follas, todo máis. Si tens miles e miles e miles de entradas, unhas mellores, os traballos, outros peores, pero que se fixaron moitísimas cousas. Falo do campo da lingua que eu, que eu máis, máis coñezo non? E nas outras cousas tamén. Hai moita xente que cree no país, neste país, e que reconstruílo día a día, ainda que outros, pues, pois, tanto lle ten, pero xa en todas partes. E despois falabas ti antes de dos, como, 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 como lingua minorizada que somos nós, Sei, son profesor de lingüística, de románica entón, o, o, o catalán de minorizada non ten nada porque ten tantos falantes como ten o sueco o caso o portugués de Portugal pero é que nos, cos nosos millóns e medio ou dous millóns e mil de falantes si temos máis falantes que algunhas das linguas oficiais de algúns estados que están na Unión Europea temos máis que Estonia que Lituania xa non digamos Chipre ou demais, non o sei que hai outras linguas sí que teñen moi poquinhos falantes as linguas célticas que hai aquí se xo bretón, se xo gálico, pues, teñen poucos falantes pero non sí que temos moitos falantes moitísimos falantes, o sea, temos un peso demográfico ese é un valor inmenso e temos medios legais pois, pues, hai que dicir que se cumpla non? non esperar todo de arriba política lingüística temos que facer desde abaixo todos, exigindo os nosos dereitos eu sempre digo temos que ser amablemente intransixentes no uso diario do galego amablemente intransixentes e consigues moitas cousas e se hai que non ser intransixentes en algún momento, pois, tamén a ver a que facelo, pero procurar ser amablemente intransixentes é o que eu pratico desde hai moito tempo Si, sí. hola Bueno, eu non son galego falante, pero sí que me gusta moito o idioma, e, bueno, e, son unha desas persoas que se me falan en galego, eu intentarei falar en galego, non? O que pasa que polos nervios moitas veces, pois, o salto castelán ou fago unha cousa un pouco rara, pero, bueno... E, eu quería tamén chamar a atención en positivo sobre o tema do galego, porque, por exemplo, no meu ámbito eu pertenzo ao audiovisual, e, por exemplo, sorprendeume que fun a... Eh, bueno, hai seminarios de lingua e cultura galega por toda a Europa e eh, Sudamérica e moitísimas universidades. Eh, de feito, estiven en Cracovia porque fixen un traballiño, nada, unha cousa pa, casi persoal sobre cine en Galicia, entón, ocurreuseme eh, mandar a todos os seminarios de estudos galegos, non de lingua e cultura galega, de todas as universidades de Europa, Eh, a miña presentación é que estaría encantada, bueno, pois, de viaxar e de coñecer e demais, non? Eh, resulta que fun a Varsovia, chamaronme de Varsovia, Cracovia, Helsinki, eh, escoitas a un finlandés, unha finlandés, eran moitísimas mulleres, falar galego, e quedas parvo, e parva, non? Porque moitas veces utilizan, eh, os vocabularios son moi ricos, ademais, xa non as construccións gramaticais, xa digo que falo desde a ignorancia, non? Pero sí que se está a facer unha labor periférica, non? ou destra radio con, con respecto a Galiza moi importante. E ese é un dos resultados dos que en algún momento fixestes, non? O esforzo por, por sacar a luz e por mantela. Entón, bueno, aparte desto, de quería eh, preguntar eh, teño a impresión de que os eh, traductores online que temos quería ver se me podería eh, dar algunha referencia realmente boa porque eh, a maioría e eh, non falo de do Google, Google Translate, non, falo ao mellor de, da Xunta, non, que ten E, e, e sigo e insisto en que son ignorante en moitísimo vocabulario, en, en moitísimos aspectos do galego, hasta eu me dinde conta que ten un vocabulario moi pobre, moi pobre, e que estou a escoitar, xa onte tamén me pasou, es, estou apuntando palabras que o mellor escoitei, non sei, cinco ou seis veces na miña vida do galego. E neses traductores eh, o, a, o tema online é tan importante e que sexa tan pobre deu-me moitísima eh, cando fixen un texto que está publicado nas jornadas precisamente para, para traducir costoume non? entón, bueno, se teria alguna referencia ao al respecto a quedarme Respeto respecto dos, dos cursos de galego da, da, da xente que están en tantas universidades ese é un tema que conozco perfectamente porque resulta que eu fui o director deses cursos durante cinco anos. Por lo tanto, o director nos cinco últimos anos, este ano xa non quixen ser, porque dá moitísimo traballo, eu xa estou metido en moitas frentes, e aparte participei nos 20 anos anteriores organizándoos. Sei perfectamente porque estou en contacto con todos os centros de estudos, e sei, é porque moita da xente que ven os cursos, e, os cinco anos nos que eu fui un director, procurei que aquí viñeran como moita desa xente ven con bolsas bolsas que son cartos dos galegos procurei que viñeran os mellores dos mellores e que houvese sempre xente de todos os países do mundo eu ben que hai moita xente que está facendo un labor impresionante en, en concreto no caso de Carcovia non? porque indei atrás mirando a TVG ali vin aquelas algunas alumnas nosas falando en galego con toda naturalidade é realmente pois, é algo excelente como sobre todo aquí, porque cando esa xente está aquí e fala con toda a naturalidade en galego, pois pues iso é unha maneira de os que son antigaleguistas, por decirlo así, ou teñen prexuizos de, de dalles unha lavazada, non? O sea, sí que un dos aspectos que apoiado pola xunta, non? E pola universidade, pola Academia Galega, que fixo ben. Ora, respecto que me dito dos traductores, eu non uso traductores, eu antes, unha vez que fixen unha traducción, usaba un traductor traductor que era da Universidade de Vigo, pero non che sei dicir ora que a referencia, non? O sea, eu sei que hai varios, e había un que era da Universidade de Vigo, que era francamente bo. Don entón, ora aquí collesme, en todo caso, dame despós o teu enderezo, e si que che podo mirar, non? Eh... Eh... Son moi, os, tradutores os online son vos, pero iso como todo. Despois, por moito que traduzas o bruto, despois é un labor... Entendes? O vocabulario, básicamente. O vocabulario. No. no, eu eu tiña feito algún xe digo da Universidade de Vigo que era bastante bo, agora non che podo dicir neste momento, non. Aquí non. Despois dime das mo teu enderezo, eu falo con algún compañeiro meu que si sí está metido nese e que che pode. Ti que és galega ou non galego? Si, és... sí, sí, son galega. Son galegas, si, sí. o que pasa que non fun educada en galego. Entón, bueno, todo é un teño un galego moi eh descafeinado, non? Mm. Eh, como nos pasa a maioría de moita xente da miña xeración, tamén. O importante é falalo ainda que o principio non fale mal, porque, a fin de contas, o galego é de todos. Tanto dos que dos, dos que son galego falantes como os que son castelán falantes. Eso está claro. O triste dos últimos anos é o uso partidario do idioma. Sí. Cando realmente o idioma é de todos. Totalmente. De todos. E ben se veu nas, nas grandes manifestacións que houve nos últimos anos, onde miles de persoas que ali iban, eu creo que miles, non falaban galego, estaban falando en castelán. Uh -huh. Pero é que, é que é de todos, non é só dos galego falante é de todos. Uh -huh. Dos que o falan, dos que poden falar, e máis xa digo, ben a moitísima xente como a ti, neofalantes, porque cada vez queda menos xente que o mamou na casa. Uh -huh. Eh, cada vez menos xente, e aparte que os que antes eu son galego falante, pero non porque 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 nacín cando nacín. Que se eu chegar a ter 15 anos máis tarde, igual a min na casa me falaría en castelán. Eu non mal castelán, o sea, digo, nacín cando nacín, é daquela que socialmente non che permitían que non lle falasen os teus fillos, tiña que ser eso. Ora, pero daquela aí anos sabía un ambiente na rúa que podías aprendelo. Hoxe por desgraza hai menos Ora, benvido sexan os milleiros e milleiros de neofalantes, non? O sea, falalo, inda que se mal. Todos estamos aprendendo, eu tamén son... Eu tudo ben, todo que aprender pola miña conta. Unha cousa é a miña fala propia, outra cousa é o día a día. Todos, é, somos autodidactas. Bom, hola. Isto... Eu... Eh... Eu vexo que vostede é moi complacente coa política porque realmente é un dos, dos responsables deste amabilismo lingüístico que do que fala é, coa política amável do, do, da, da situación oficial é, agora que estamos a aparecer na galega iso é unha derivada ideolóxica do, deste amabilismo non? que no, no fondo é, é eu penso que é, é complicidade no, no fondo no, o, o instituto o instituto da lingua é, né, a da universidade segue unha política ideológicamente españolista no? e ve, e ve, se ve be, pense ve eh, como, como recitar sistemáticamente a, a, o noso nome nacional eh, en Xebre, que xa sabía Castelao, que é Galiza, eh, evidentemente, eh, cando houve unha consulta sobre ese tema, eh, como Galiza, polo poñer mil termos máis, simplemente dicir, no, é que a distancia entre o galego e o castelán é moi curta, claro, é vos querer era máis ainda, moitísimo máis, porque seguindo esa derivada, acabará sendo un dialeto, acabaremos sendo o dialeto que, que, que a ideoloxía españolista pretende, no Entón, eu eh, non estou de acordo. Eh, Vexo que tamén é unha falta de autocrítica como esa ideoloxía derivou na situación sociolingüística actual precisamente por ese eh, que chamou amabilismo intransicente, que non foi intransicente, senón que foi moi, moito eh, Eu non falei de normativas conscientemente, en todo o tempo, podría falar. nin fixe ninguna apoloxía do Instituto da Lingua Alega, nin eu tuve ningún cargo político en ningún sitio. Ora, se eu falei, porque é algo obvio, que a distancia lingüística entre o alego e o castelán non é grande, é como non é grande tampouco a distancia lingüística entre o galego e o portugués de maneira que un portugués pode entender un castelán e ao revés o sea, o, o sea, así, de, de distancia lingüística simplemente facía aí a, a referencia o feito de que se si un profesor fala en castelán o aluno peor o mellor pode entendelo Ora, polo demais, eu nunca participei na política lingüística da xunta, nunca tive ningún cargo, nunca, nunca, nunca. Ora, eso sí, eu son, sí, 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 eu colaborei, por suposto, na elaboración da, do, do que é o, a, a actual normativa vixente. E para, e para elaborar a actual normativa vixente, o que fixemos foi primeiro percorrer absolutamente todo o dominio lingüístico galego, todo o dominio lingüístico galego, para saber como era a oralidade, peneirala, unha vez feitas esas fotos, ter en conta o galego medieval, porque conhecemos o galego medieval, por suposto, no Ilgai, especialistas no galego medieval, o sea, iso que se chama galego portugués, non? E é facer unha proposta dun galego para todos os galegos, por suposto. O sea, pero que ten que ver calquera das dúas formas calquera das dúas calquera se ti colles a norma si ti colles normativa vixente se ti colles a normativa vixente actual as dúas formas galizo Galicia a forma galiza recuperada últimamente segundo o acordo que se fixo no 2003, o sea Galicia e Galiza. Errar un país que ten dous nomes, pero segunda normativa vixente A normativa vixenta actual tanto tes Galiza como Galicia. A vixente é que Claro a na un... lingua, lingua non é nada escéptico como como en toda a materia social, eh sempre se xoga coa variante dialóxica. A variante ideolóxica que o eh, a, a, normativa eh, imperante eh? é eh, isa. É anti, digamos que é antiluxista. Eh, o sea, tomaste o luxismo como o lemos no galego, non? O sea, entón, quer dizer, todo o que se xa eh, eh, opcións eh, lingüísticas que están aí mesmo nas normativas oficiais, eh, escóllese a outra que non que non cadre coa que non que non xa, eh, de acordo coas outras variantes. Non entón, quero decir que iso é ideolóxico, ideoloxía. Mira, na eh? que, Bueno, claro. falar agora. Diga... Ahora... <laughs> non digo que podíamos falar, o que pasa que sen un oborrimento sobre o, o, os criterios de codificación, nos criterios de codificación Para eliminar os castelanismos, unhas veces votou semán do portugués, outras veces votou semán do galego medieval, pero non sempre vas votar mando portugués porque non vas coller castelanismos que ten o portugués. O portugués ten moitos castelanismos. Non vas poñer castellano por moito que poño portugués. Ou non vas poñer repollo por moito que poño portugués. Ou caballero por moito que poño portugués. O sea, isto é... O sea, neste momento tens dúas maneiras de ver o considerar que a lingua galega é unha lingua afín ao portugués fin de fundas o portugués ven daí é o camiño o portugués é o camiño o galego onde o portugués é un medio ou ben considerar que o galego non é unha lingua que é unha variedade satelizada do portugués e que o camiño está no portugués o sea, iso é, é así ben, eh, espere que el meu català de València vos siga tan, eh, com, molt més comprensible que el meu gallec de l'estratosfera, perquè seria horrorós. eh, eh, a veure eh, en una de les últimes eh, seues intervencions eh, ha dit que calia creure's eh, Galícia per dir-ho d'alguna manera eh, jo crec que és una de les, de les coses més fàcils que hi ha eh, com a ciutadà d'un altre país, d'una altra comunitat autònoma eh, que comparteix eh, llengua amb eh, Catalunya, amb les Balears, eh, però que porta 25 anys eh, venint molt eh, sovint per Galícia, eh, on he trobat una identitat més marcada, més diferenciada, més, eh, diguem-ne, eh, autentificada, molt més que a Catalunya, molt més que al meu país valencià, molt més eh, no no conec, eh, en profunditat el cas del País Basc i per tant no m'hi posaré, però Galícia és per a mi eh, té un una una força, una autenticitat, una identitat ben marcada que és una cosa que no us hauria de preocupar. El que sí que hauria de preocupar són les polítiques que s'estan implementant en, en els últims anys, que estan descrivint un, un arc que d'alguna manera ens porta a l'inici de la seva intervenció. És a dir, en els anys 50, quan vostè ha començat, hi havia i que no havia començat aleshores, però un procés de desgalleguització que en aquests moments torna a intensificar-se. Però és exactament el mateix procés que estem vivint al País Valencià. Durant part de la seva intervenció estava, vull dir, jo podia canviar només alguns dels exemples i estar escoltant una conferència d'alguns dels meus professors o d'alguns dels meus companys de la Universitat a València. Perquè els casos són molt i molt semblants i les polítiques que s'estan implementant són les mateixes Mateixes. Efectivament, Galícia juga eh, més que el País Valencià en el, en el concert espanyol, per exemple, més en la lliga de, le, de, de primera divisió de, de Catalunya, el País Basc i Galícia, país que el País Valencià estiguem sempre volent arribar-hi però sense aconseguir-ho. Però hi ha moltes coses que ens són comunes, per exemple, el paper de l'Església Eh, el donar l'esquena eh, el no eh, acceptar la llengua que és una cosa absolutament diferent, diferent. és a dir, a Euskadi i a Catalunya eh, l'església està a favor de la llengua, al País Valencià i a Galícia no, i això ha tingut una gran importància eh, en els anys 60 en el, en el moment en què s'estava intensificant eh, la lluita per la llengua i jo crec que me pareix que és una dada molt important, i després les polítiques que s'estan fent en els, en els últims anys, que pareix que anem agafats de la mà, Galícia i València. És a dir, eh, de fet, eh, jo he vist eh, algunes presentacions, per exemple, del decret del plurilingüisme de Galícia eh, a València, que després s'han vist eh, confirmades en un decret de plurilingüisme que tenim ara a València, que és molt semblant al d'ací. I jo crec que ens hauríem de mirar molt més perquè hauríem de combatre eh, junts perquè els problemes que tenim són molt semblants. És a dir, els problemes que tenim no són els mateixos que els de Catalunya i els del País Basc, perquè la seva política lingüística ha sigut una, una política implementada amb molts diners, mentre que la de València o la de Galícia ha sigut més aviat tímida eh, i llavors no ha donat els resultats que hauria d'haver donat. En qualsevol cas, eh, jo soc Eh, ou un inconsciente ou un eh, optimista de la voluntad non sei sé como dirlo pero non sei, eu os animé a seguir efectivamente non son os mellors momentos pero eu creo que, que tenim corda para a temps Mira, cada, cada situación sociolingüística é distinta ainda que hai uns caminhos é verdade que o caso noso É moi parecido a de Valencia, distinto, pero moi parecido, evidentemente, moi distinto do de Cataluña. Pasa que nós temos unha ventaxa respecto de Valencia, de que, en principio, todo o territorio de Galicia, todo o territorio de Galicia, o galego é lingua propia. Mentres que no caso de Valencia, como ben sabes, é, tendes unha zona a máis poboada onde a lingua propia é o catalán, é unha zona a que foi colonizada polos aragoneses que de lingua, de lingua propia castelá. Daí esa problemática vosa, non? De eses, esas diversas liñas e demais, non? Porque ese problema non non notemos. Outra cousa é que logo despois se cumpla ou non se cumpla. Porque en teoría vivas nunha vila ou vivas en nunha cidade, en Vigo ou na Coruña, en teoría todos os nenos da, da privada ou da pública do Concello da Coruña Digo, no caso vos, a cousa visto desde aquí é moito máis complexo tantas liñas que hai por haber esas dúas valencias. A valencia máis poboada de lingua propia catalanófona, porque foi repoboada por xentes de fala catalán do Principado, e logo a valencia máis do interior. No, digo isto porque eu teño falado con mestre hai anos, con mestres de catalán de Valencia da zona castelanófona e polo les unha cousa é a legalidade e outra cousa despois é a política dos pais e dos centros, non? O sea, pasa que un pouco como co da religión e demais. Eu levo toda a vida tendo que pedir que non que non quero religión os meus fillos, que quero ética, Eu levo toda a vida sempre pedindo para dous tres nenos co ética, logo da cidadanía e mil cousas máis. E polo que eles me contaban unha cousa polo estilo, para poder ter clase de catalán, ao final acaban tirando a toalla. E teño estado con algún rapaces do rincón da Damuz, porque é de Valencia, ainda que está na provincia de Teruel, pero que eles son de Valencia. E dicime que eles que non, que non estudiaban o, o, valenciano, pois porque non querían, e podían non facelo. E, entón, é unha situación moi distinta da aquí. Un non pode non querer estudiar a lingua galega nunha materia, non? O sea, digo que, que é un factor máis negativo respecto aquí, veixo é máis por detrás, non? A parte de outros factores, non? Do a seguramente do anticatalanismo, porque Valencia é moita, moita Valencia, hai moitísimos emigrantes, é. e, bueno, tamén tende o seu orgullo que podes decirlo que a literatura clásica en catalán é a valenciana, e que a lingua era valenciana. Unha cousa é a do XIX para acá, pero cando un se mete no século XIV, realmente, antes escribías en ocitano os poetas, pero logo despós empezas a escribir o en mallorquí, Mar, eh, o Mar Ramón Llull ou sobre todo Osías Mar -Bous. a literatura clásica está en Valencia. Entonces diu que hai factores que non sei como se explica iso na escola ou como se aproveita, pero a ver esas dúas valencias lingüísticas, a que ten lingua propia, castelán e lingua propia, catalán, aí hai un caixe de camariñas para para facer cumprir legalidade, non? Por iso hai tantas liñas e aquí non hai. Aquí non hai esas liñas o sea, por sorte, non? Bueno, eu tampouco conozo moito, eu así de, de falar con algúns mestres, sobre todo na zona onde a lingua propia, eu, eu teño algún, algun amigo meu que é da zona de Castellón, que non fala, que castelan falante de sempre, non? De... Bua tarde. Eh? Oi. Oi, sí. no. eh? Eh? Boa tarde ois ahora, non? Sí. Antes de facer unha pregunta, permítame dicir contar unha experiencia de, de neno na escola. Eu son crimen nunha familia de mariñeiros a ver do mar da ría de Noia e son produto da escola de finales do ano da década, da finales da década 49, do 40, no, do 40 eh, de, da década do 50 e quero quero contar como percibín eu un pouco esa diferencia do idioma. Nos eh, estábamos educados en castellano na escola eu non percibía como, como non tiña conciencia política como neno non percibía como unha imposición política. Si sí que me daba conta de que os nenos, a pesar de que a escola non le impoñía en castellano ou nos castigaba unha vez por decir unha palabra en galego eh, os nenos ao salir da clase falábamos todos en galego no recreo Non íamos a misa que era o ato oficial digamos social aos domingos que eran castellano e non salíamos da misa ou da catequesis e non seguíamos falando galego na rúa e cos nosos pais eu noto ahora mirando para atrás que había unha resistencia eh, eh, entre nós unha resistencia frente a aquilo que se nos impunía. Eu si percibía esa diferencia entre o castelán e o galego, percibía como unha diferencia de clase, de clase social, non solamente polos estamentos políticos, pola Iglesia, sino por unhas estamentos sociales, incluso de catro papanatas, que sin ter poder económico ni tal, pasábamos ao castellano para facer diferencia de clase. A miña pregunta, bueno, agora quero dicir que para min, hoxe en día, que xa son maior, eh, falar galego, defender o galego, non solamente non somente xe unha afirmación de país diferenciado, senón tamén para min sigue sendo unha opción de clase, porque foron as clases populares as que defenderon, as que crearon o idioma. Entón, eu queria preguntar se hoxe esa loita que hai entre a imposición do español eh, contra o galego se tamén é non solamente unha, unha imposición política se tamén é unha se usted o percibe como unha imposición de clase imposición política foi sempre digo de o Estado utilizou todos os medios que tivo o sea, o sea todos, o sea, a escola eh, a administración todo, Eh, o de clase, claro que antes eh, era moito máis claro que, que o galego era marca de clase. O sea, eu cando facendo das inquisas do Atlas estiven en Ferrol e vin uns, uns, uns albanéis falando en castelán, eu alucinaba, porque na miña vida, na miña vida, vira un albanel falando en castelán. O sea, e ali estaban, non? Ora, nestes momentos, claro que, que o castelán sigue sendo aquí a lingua con máis prestixo, o poder sigue falando castelán, pasa que tamén hai xente, xente de, con cultura e con cartos e demais, que, que, uso galego. Non? O sea, xa non é eh, no fondo o que acabas de contar, pero que ti é máis ou menos como eu vi, o sea, teñe uns poquinhos menos anos, pero por os efectos é o mesmo, claro, que estaba claramente marcada a clase, non? A lingua dos, dos ricos, entre comillas, o millón veces non eran tan ricos, o dos señoritos e dos outros. Era clarísimo, non? O sea, a lingua de, de mariñeiros, labradores, artesáns, canteiros, etc. etc non? Fronta as outras. A cousa cambiou. Cambiou. Cambiou porque non só... Porque, por desgraza, hai xente que vive mal e traballa coas mans e fala castelán, fruto de... E non, non os que vellen de fora, non? E hai xente pois, que vive ben o mellor esa non se ve, ve, tanto. Ora, en xeral, o castelán sigue tendo aquí un prestixo inmenso, en de que se fale mal, non? O sea, é a lingua do poder, claramente, non? O sea, ainda que tamén hai que ver a parte positiva, o sea, desde que hai, eh, desde que houve no ano 84 elección democrática do reitor da Universidade de Santiago, desde aquel, estou falando no 84, e aquel ano o reitor era madrileño, desde aquela un reitor, cando fala públicamente, non usa máis lingua co galego. Se si un pensa nos presidentes da xunta, non, digo, digo, vendo así a nivel, podes decir, que é un uso litúrxico, pero, pero eso tamén conta moito, non? O sea, xente que, que ten poder simbólico ou poder real, certas persoas, pois ves que, polo menos, cara fora que utilizan, o sea, que nese sentido, o prestixo do idioma aumentou é moito, o sea, moito. O sea, aquela asociación clara de lingua de pobres frente a lingua de ricos que había cando nos éramos pequenos non é verdade. Que hai moitos prexuicios ainda, por suposto, pero ese prejuicio tan forte que había antes cambiou. Que sigue moitas cousas ainda aí no fondo da alma e tal, claro que hai, non? Pero cousas boas tamén se fixeron. O sea, non só as autoridades, sino oh, todo o que pasou nesta Galicia dos últimos 30 anos, non? Que se puderon facer mellor as cousas, pois posiblemente tamén, non? O sea, non sei se... Sí. No, bueno, si... eu tamén vou contar unha anécdota que, que, que seguramente que moita xente da que está aquí a viviu e eh, é a siguiente eu viaxo a Vigo algunhas veces en tren entón eh, a primeira vez que fun a Vigo en tren este, o ano pasado sorprendeu-me porque primeiro saludarnos en galego despois en español e despois en inglés eu quedei pasmal xen hostia que utilidade ten isto porque non iba nadie que falara inglés e todos era amor de Pontevedra digo, pois pues isto costa cartos, e se si non ten ninguna utilidade, por que realmente fan isto en tres lenguas? A ver, por que? Digo, coño, é que hai unha política sutil por detrás que é do trilingüismo, que ponen con unha falsa democracia, dice, tú vas a elixir entre tres o que queiras, pero teñen valoracións distintas elevan mensaxes ideolóxicos distintos. Eh, si ti queres realmente ser un individuo ben pagado e tal, vas falar en inglés. Non te olvides, que recordaban nosa prensa estes días, que a metáfora de Galicia sigue sendo a maleta, o home que a maleta, e a desestructuración do país. Entón, o tema do trilingüismo o sea, o tema do galego non é só un tema de voluntade individual nin de política lingüística dunha consellería senón de todo unha ideoloxía e unha estrategia de poder da xunta de Galicia e non chega con chamar eh, chamar a conciencia de cada un para decir, mira, ti fala tal, tal senón que a eso só se pode responder que a idea de organización é soberanía senón o pobo, eh, Galicia, queda completamente desestruturada. Eu recordo a mesma mensaxe, exactamente a mesma, de cando estudiaba no seminario, que nos decían, queridos hijos, vosotros sois moi afortunados, porque tenéis tres lenguas, tenéis el latín para hablar con Dios, tenéis el español para hablar con los cristianos, y tenéis el gallego para hablar en las ferias y con las vacas. Claro que vosotros, como ministros de Dios, debéis usar preferentemente el latín en vuestros actos litúrgicos y el español para cristianizar al pueblo. Pois pues este mensaje ven sendo exactamente o mismo. Queridos gallegos, tedes tres idiomas, o inglés para ganar a vida, o español para andar por ahí, e galego para, non sei para as feiras e para pulpo entón non, po, non temos eso, en fin, eu xa dixen o que tiña que dicir. solo organización organización eh, temos que rematar porque temos outra conferencia a xoito, pero se queredes no descanso podemos debater algo máis. Moitas grazas.